Bos días. Unha vez comprobado o quórum desta xuntanza, vamos a comenzar esta reunión ordinaria do claustro universitario da Universidade da Coruña. En primeiro lugar, quería dar a benvida a este claustro aos novos representantes dos estudantes que se incorporan despois de as eleccións celebradas no pasado mes de febreiro, non? Por lo tanto, benvidos, espero que sexa proveitosa a vosa participación e contar con vosa opinión, apoio, coa vosa participación activa en este órgano de goberno. Vamos a darlle, en primeiro lugar, o primer punto de orden do día é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 14 de decembro de 2016. Secretario Xeral. Ben, a acta teñena o seu dispor no repositorio de acordo co modelo que xa se seguiu no claustro na sesión anterior, é dicir, o que son os puntos principais das deliberacións sustitúense por a grabación a que poden acceder e, ademais, a través dun ficheiro verificado e asegurado frente a calquera tipo de alteración. Non sei se teñen algún tipo de cuestión ou algún tipo de corrección que queiran realizar na acta. É unha transcripción literal, porque o audio do acta, o sea que é difícil facer algunha corrección. Entón, entendo que se aproba o acta. A continuación, o secretario vai a informar de unha proposta de cambio de orden do día por tema de que as eleccións que estaban previstas para o punto cuarto, non? Pois, señor secretario. Sí, propónse a alteración da orde do día pasando, se lles parece, a tratar agora os puntos cuarto e quinto por unha razón. Os puntos cuarto e quinto son os que se refiren ao punto cuarto, eleccións de representantes do claustro na mesa, en primeiro lugar, do sector A de profesorado con vinculación permanente do sector C de estudantes e, na medida en que, de acordo co previsto no regulamento do claustro e no regulamento electoral xeral, tanto nun caso como no outro, o número de candidatos e candidatas non excede o número de vacantes a cubrir, se lles parece, o que podemos facer é proclamar, non? Electos e electas as persoas candidatas nos dous casos para que xa, desde o inicio da sesión, podan pasar a facer parte da mesa do claustro. Daquela, salvo que alguén estea en desacordo e queira manter a orde do día ou a orde de tratamento dos asuntos tal e como aparece na orde do día, pois procederíamos a esta modificación e a realizar esa proclamación dos novos membros da mesa do claustro. Entendo que se ninguén está en contra, podemos proceder entón a proclamar solicitando entón que se incorporen á mesa do claustro. Ben, pois paso entón a chamar en primeiro lugar os representantes do sector C, alumnado na mesa do claustro, que son, chamo os titulares, Rocío López López, poden xa pasar á mesa, Rubén Campelo Camarero e Iván Vázquez Villar. Donde? E Rubén non veo. No, Iván. Ben, polo sector A de estudantes con vinculación permanente. No, profesorado. Perdón, profesorado con vinculación permanente. Estudiantes por ahora con vinculación permanente. Estudantes con vinculación permanente sería complicado, efectivamente. El ULS. De toda vera, pero polo de agora non. Ben, pois o único candidato, entón xa electo, é o profesor Fernando Peña López e convidámoslo tamén a que suba a integrarse na mesa do claustro. E o punto quinto refírese á elección
dos membros da Comisión de Reclamación de Prazas dos Corpos Docentes Universitarios e tamén rematado o prazo de... realizadas as propostas, hai unha única proposta que paso a ler por se... A proposta está encabezada polo reitor, que preside a comisión, polo profesor Jesús Martínez Girón, que actuará como secretario da rama de Coñecemento de Ciencias Sociais e Xurídicas, da profesora María Jesús Lorenzo Modia, da rama de Coñecemento de Artes e Humanidades, o profesor Salvador Pita Fernández, da rama de Coñecemento de Ciencias da Saúde, o profesor Xurxo Torres Santomé, da rama de Coñecemento de Ciencias Xurídicas e Sociais, a profesora Nieve Rodríguez Brisaboa, da rama de Coñecemento de Enseñaría e Arquitectura, e a profesora Soledad Muniategui Lorenzo, da rama de Coñecemento de Ciencias. Está de acordo o claustro coa proposta? Entendo que se proclama, por tanto, a composición da Comisión de Reclamacións. Entón pasamos ao punto 2. Facemos aquí unha... Ben, o punto 2, que é informe do reitor, vou a tentar informar daquelas cuestións que consideramos relevantes para que este claustro este informado e, sobre todo, tendo en conta que o seguinte punto de orden do día é a memoria do rector do ano 2016, pois tentaremos informar de cuestións que relativas a este primeiro meses do ano 2017. Ben, en primeiro lugar, informar que a semana pasada hubo un Consejo de Universidades en Madrid e unha CRUE previa a ese Consejo de Universidades, donde se emitiron informes de distintos aspectos que son de interés. Entón, aproveitamos que este claustro se realiza moi perto desta reunión do Consello de Universidades para informar, incluso antes de que se informe no Consello de Goberno, que todavía non tuvemos oportunidade de facelo. Decir que en ese Consejo de Universidades se informou do decreto de bolsas, sobre todo as condicións económicas e as condicións en que os alumnos teñen que cumplir para poder acadar bolsas de estudos para grados e mestrados. Decir que a CRUE presentou unha proposta de modificación de ese Real Decreto, basicamente, inda que a CRUE ten presentado un documento de cerca de 12 puntos para modificar en ese decreto, se establecía un mínimo de 4 puntos que considerábamos que eran necesarios modificarlos para que se emitira por parte da CRUE un informe favorable a ese decreto. Decir que o primeiro deles era suprimir o requisito do 6,5% de nota media para poder acceder ás bolsas. A CRUE solicita que o criterio académico sexa un 5, como era antes do decreto ver. Tamén o que se pedía era que no cómputo patrimonial para calcular, digamos, os ingresos non se tuveran en conta determinadas cuestións patrimoniales e de plusvalías que están afectando a familias incluso con poucos recursos, e que a situación que pasou aquí cos alpendres, e agora temos tamén unha situación con xente das preferentes que está recibindo agora as compensacións, e eso está entrando na renta, está producindo un efecto perverso, de forma que suben os niveles de renta. Entón, se solicitaba que eso se tuvera en conta. Tamén se solicitaba que a devolución das bolsas non se tuveran que facer en función de que non se cumpliran os requisitos de créditos superados, e, polo tanto, esa devolución se suprimira. E tamén unha solicitud por parte da CRUE era que aqueles estudantes que fan os estudios en modalidade non presencial, pero que para realizar esa modalidade necesariamente teñen que cambiar de domicilio, pois que puderan tamén ser solicitantes de bolsas. Decir que por parte do Ministerio, se dixo algo así como que estamos en un ano de transición e non se pode conseguir todo porque hai que ir pouco a pouco. Decir que están estudiando as tres propostas da CRUE, é dicir, o tema das plusvalías, o tema
da non devolución das bolsas e o tema da presencialidade, pero que dixeron que o tema de rebaixar de un 6,5 a un 5 en este ano, pois que non o ven factible, que, bueno, que está en estudio, que dentro de o acordo, digamos, pola educación que están intentando negociar no Parlamento, pois que aí sí que podría ter cabida esta cuestión. Bueno, total, que ese punto non o van a modificar, non? Por lo tanto, a CRUE o que fixo foi emitir un voto, un informe negativo a esa modificación. Quero decir que os informes do Consejo de Universidades son, como se denominan, son... Os informes non vinculantes. Non vinculantes, efectivamente. Non me lembraba do tema, e, por lo tanto, o Ministerio poderá aprobarlo incluso con informe negativo. Pero decir que a CRUE votou negativamente a este apartado. Decir tamén que en ese mismo Consejo de Universidades votou afirmativamente un documento sobre a aplicación no decreto de duración das titulacións universitarias, o coñecido como decreto 3+2, que saliu na prensa que as universidades pedían que se puderan sacar títulos de 3 anos, a realidade é ben distinta. É dicir, o que vai a sacar o Ministerio é unha normativa, en principio vai a ser unha orde ministerial, pero posteriormente se transformará en un decreto, donde establece unhas limitacións para, digamos, os graos de 3 anos. E as limitacións son que ese documento vai a ter 2 anexos, que son aquelas titulacións que en ningún caso poden ser de 3 anos. O sea, son titulacións que van a seguir estando en 240 créditos. Decir que o anexo 1 vai a recoller todos os títulos que están regulados en este momento, tanto por regulacións europeas como por regulacións nacionais, por lo tanto, todas as enxeñerías, todas as titulacións como pode ser magisterio, que teñen regulacións propias españolas, pero tamén todas as que teñen regulacións europeas, como poden ser medicina, farmacia, veterinaria, etcétera, etcétera, se permanecerán en 240 créditos. Por lo tanto, aí non hai posibilidade de establecer títulos de 180 créditos. E o anexo 2 vai a conter un listaxe de todos os títulos que en este momento están xa verificados. Por lo tanto, son todos os títulos que resultan como transformación de pre-Bolonia, é dicir, o catálogo que tiñamos antes, e esos títulos tamén van a quedar en 240 créditos, obligatoriamente. Por lo tanto, únicamente queda un espazo para títulos novos, títulos que non son nin que veñen a situación anterior a Bolonia, nin títulos que foran verificados no proceso de implantación hasta ahora de Bolonia. Por lo tanto, como poden ver, o que é realmente unha derogación tácita do decreto de 3+2, porque vai a quedar moi residual a posibilidade de títulos de 180 créditos. E, por certo, os listaxes van a poder ser modificados ano a ano, o cal significa... e tamén unha cuestión que creo que é importante. Non solamente van a ser os nomes dos títulos, sino os contidos dos títulos. É dicir, non vale que poñamos en vez de bioloxía, pois bioloxía ecolóxica ou ecobioloxía. É dicir, que é un título diferente. Non. Se os contidos son maioritariamente coincidentes con outro título xa existente, pois ese título vai a quedar en 240 créditos. Decir tamén que se informou, isto sí que tuvo informe favorable, por lo tanto, isto o Ministerio sacará con unha, repito, unha orde ministerial inicialmente e posteriormente se transformará en un decreto. Tamén, repito que o ministro, máis ben o secretario, isto foi o ministro directamente, informou de 2 cuestións que sí son de interés para a comunidade universitaria. Por unha parte, o feito de que van a pedir ou facer nos presupostos unha modificación do decreto de tasas, de forma que as tasas dos mestrados, que estaban como mínimo un 40% do coste da matrícula, os mestrados non habilitantes, é dicir, son os que son tipo B no momento da matrícula.
pois esos mestrados van a baixarlle o marxen que teñen as comunidades autónomas para marcar as tasas, que en este momento eran como mínimo de un 40% e van a baixalo a un 15% do coste real. É dicir, van a poñerlos iguales que os outros. Non vai haber diferencia entre os mestrados que son habilitantes e os que non son habilitantes. En principio, ademais, non debería haber diferencias co custe das tasas dos graos. Por lo tanto, creo que unha boa noticia é que eso condicionará os precios públicos da comunidade autónoma galega, que, como recordarán todos os membros deste claustro, que ademais ten un acordo unánime de solicitar que se manteña con esa estructura, aquí en Galicia sempre se colle a banda máis baixa do custe que permite o Real Decreto. Por lo tanto, seguiremos solicitando que se manteñan en esa banda máis baixa. Ben, tamén en ese Consejo de Universidades se informou por parte do Ministerio a intención de que nos presupostos xerales do Estado que están en este momento en tramitación se faga, digamos, unha aclaración sobre a tasa de reposición. A tasa de reposición vai a permanecer en 100%, pero vai haber unha serie de modificacións tanto na tasa, no cálculo da tasa de reposición, como tamén na interpretación da aplicación da tasa de reposición. En principio, as plazas de contratado doutor sí que van a ser incluídas, en este momento estaban incluídas para consumir tasa, pero non estaban incluídas para producir tasa de reposición. A partir da publicación dos presupostos, as vacantes en contratados doutores tamén xenerarán tasa de reposición, cal significa que se vai a incrementar. Pero hai un cambio de interpretación da tasa de reposición, pero que en este momento non está moi claro. O que dixo ali o secretario de Universidades temos que clarificalo, porque nin todas as universidades estamos, digamos, de acordo coa interpretación, o sea, non de acordo, que facemos a mesma interpretación e tampouco non temos o documento claro. Pero o que sí que dá impresión é que vai haber unha certa relaxación sobre a forma de aplicar esa tasa de reposición, o cal, pero van a limitalo todo, en vez de a tasa de reposición, ao límite de gasto. É dicir, ao límite do capítulo 1 que ten concedidas as universidades. Por lo tanto, o que fan é sacarse un problema de enriba e crear as universidades outro e as comunidades autónomas, que é o que determina o capítulo, o límite de gasto do capítulo 1, o nos van a poñer enriba. Por lo tanto, nos van a facer que elixamos claramente en que vamos a ocupar a nosa tasa de reposición. Ben, respecto a cuestións de interés na comunidade autónoma, decir que en este período, fai sobre mes e medio, se firmou un acordo das 3 universidades e a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria en torno aos criterios que se van a utilizar para desenvolver ou abrir o mapa de titulacións, tanto no nivel de grao como no nivel de mestrado, como xa se informou por distintas, tanto no Consello de Goberno como tamén en medios de prensa. Tamén informar que se presentou tamén un documento elaborado pola Consellería de Educación e polos decanatos das Facultades de Ciencias de Educación das 3 universidades. Consideramos que ese é un documento moi interesante porque o que fai é, digamos, poñer en riba da mesa a formación do profesorado, pero non tanto do profesorado de secundaria a través do mestrado de secundaria, sino tamén do profesorado de educación infantil e educación primaria. E aí decir que, por tanto, pola comunidade educativa, dos centros das facultades de educación, como tamén pola propia Consellería, se reclamaba a existencia dun mestrado de formación para profesorado de educación infantil e primaria, e, bueno, nos aquí na Universidade da Coruña xa dispoñemos dun mestrado dese tipo, que estamos en este momento en vías de transformalo en un mestrado interuniversitario, e, por lo tanto, que ese sexa o mestrado de referencia para a formación de ese profesorado.
Informar tamén, porque foi motivo de varias preguntas en claustros anteriores, que xa se firmou os convenios tanto co Concello da Coruña como coa Diputación da Coruña para financiar a reparación das pistas de atletismo do campus de Elviña. Por lo tanto, en breve saldrá o concurso e durante o verán está previsto que se realicen as obras. O montante das dúas subvencións son 500.000 euros, que son o que costa a sustitución das pistas de atletismo. Ben, informar tamén a este claustro que o pasado mes de abril se recibiu na asesoría xurídica da Universidade a sentencia do Tribunal Supremo de Xusticia de Galicia do recurso contencioso administrativo interposto pola UDC contra a desestimación do requerimento de cumprimento do Plan de Financiamento do Sistema Universitario de Galicia dos anos 2010-2015. A sentencia estima en parte o recurso da UDC, ordenando a Xunta de Galicia que leve a cabo a determinación das cantidades que anualmente deberían corresponder polo financiamento estrutural do Plan de Financiamento do Sistema Universitario de Galicia dos anos 2010-2015. En este momento estamos á espera de que a Xunta de Galicia determine a cuantía da compensación que debe recibir a Universidade da Coruña polo desfase no antigo plan de financiamento. Ben, e por outra parte tamén informar a este claustro que o pasado 28 de abril culmínase o proceso de revisión da estrutura das unidades académicas, tanto de centros como de departamentos da UDC, coa elección dos representantes dos decanos e decanas e directores e directoras de centros e departamentos ao Consello de Goberno. Este proceso, como todos sabemos, se realizou a través dun acordo do Consello de Goberno de outubro de 2016. Este acordo foi recurrido pola vía contenciosa administrativo. Se presentaron 3 recursos, un deles presentados por profesores dun mesmo departamento, outro por un grupo de 7 profesores de diferentes centros, e outro por 4 profesores que foron os antigos candidatos á reitoría, profesor Pena, profesor Castedo, profesor Navarrina e profesor Pazos. Os 3 recursos son iguais e solicitaban tamén, ademais, a suspensión cautelar do acordo e, polo tanto, a suspensión das eleccións que se celebraron. A suspensión cautelar, como xa todo o mundo sabe, porque as eleccións se realizaron, foi rexeitada en todos os xuzgados, porque estes recursos están presentados en 2 xuzgados contenciosos administrativos diferentes e os 2 xuzgados dictaminaron no mesmo sentido de que a suspensión cautelar non había lugar e, polo tanto, se celebraron as eleccións. O pasado 15, fai unha semana? 10 días. Fai 10 días se recibiu a primeira sentencia de ese recurso, que é a sentencia do recurso presentado polos profesor Pena, Castedo, Navarrina e Pazos. Esta sentencia é desestimatoria, por lo tanto, desestima o recurso e quedamos á espera, por tanto, de que a outro xuzgado dictamine sobre as outras 2. Por tanto, en este momento creemos que o proceso ten todas as garantías xurídicas e, polo tanto, consideramos que este proceso está rematado desde o punto de vista normativo e legal. E pola miña banda nada máis que para informar a este Consello de Goberno, despois en o apartado de robos ronda aberta de intervencións teremos momento e lugar para facer as aclaracións e justificacións que consideremos adecuados e oportunos. Por lo tanto, pasamos... En isto non hai... No, que non hai votación. Non hai intervencións tampouco. No. Ben, entón pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é a memoria do rector. Espera, que he perdido os papeles, literalmente. Ben, estimados claustrales da Universidade da Coruña, esta é a primeira vez en que este equipo de goberno que me honra presidir fai unha rendición de contas ante o claustro da súa xestión, que é a xestión desenvolvida no primeiro ano da legislatura. Facémolo
non só para dar cumprimento ás nosas normas estatutarias, senón porque creemos firmemente na transparencia e na rendición de contas á sociedade a que servimos. En ningún lugar mellor para facer esa rendición de contas que o claustro universitario no que están representados o profesorado, o estudiantado e o personal de Administración de Servicios, é dicir, está representada toda a comunidade da Universidade da Coruña. Aproveitamos, ademais, esta primeira etapa para presentar unha nova estrutura da memoria do reitor, agrupándose os datos estadísticos por áreas temáticas, área de estrutura institucional, área académica, área de investigación e transferencia, área de recursos humanos, área económica e información dos distintos servicios. Ademais, e para facilitar a comprensión ou seguimento da misma, se introduce un capítulo inicial de texto onde se indican os principales fitos de cada un dos apartados, separando este diagnóstico da situación das táboas e as figuras. Comentarei a continuación algúns dos aspectos que consideramos máis relevantes da memoria do ano 2016. En outubro, como xa se dixo anteriormente, o Consello de Goberno da Universidade da Coruña dá o visto bo á proposta de racionalización de estruturas académicas da UDC elaborada pola comisión creada polo Consello de Goberno. Dáse fin, así, a un longo traballo que comenzou en maio de 2015. Pensamos que foi un proceso dialogado e consensuado con todos os estamentos e realizouse con transparencia, información e diálogo, con numerosas reunións e incorporándose a maioría das emendas presentadas. O obxectivo da reestruturación é a mellora da docencia, o impulso da transferencia de coñecemento e da investigación e a consecución dunha estrutura administrativa máis eficiente, áxil e flexible, para facer fronte aos retos futuros en mellores condicións. Este plan supón a primeira reforma de calado da estrutura da UDC nos seus 27 anos de existencia. O plan propón criterios obxectivos para determinar a composición dos equipos directivos das facultades e escolas para que sexa proporcional ao seu tamaño e a supresión de departamentos que pasan de 43 a 27 departamentos. Como se indicou no anterior informe do reitor, no anterior apartado, o proceso finalizou o pasado venres 28 de abril, no que se elixiron os representantes dos centros e departamentos no Consello de Goberno. Este proceso de reestruturación foi posible por a actitud construtiva e propositiva do profesorado e personal de Administración e Servicios e o estudantado que posibilitaron a culminación dun proceso de reestruturación deste calado que nunca é doado e queremos expresar aquí o agradecemento a toda a comunidade da UDC. No curso 16-17 prodúcese como dato máis alentable a extinción definitiva das titulacións correspondentes á ordenación académica anterior. Únicamente o estudantado das titulacións de enxeñeiro en informática, arquitecto, enxeñeiro de caminos e canales portos, enxeñeiro naval e oceánico e enxeñeiro industrial disporán ata o vindeiro curso académico para superar o seu proxecto fin de carreira da súa titulación. A oferta académica consolídase en 38 grados. Varias destas titulacións son únicas no sistema universitario, consolidándose tamén en este momento os programas de simultaneidade. Polo que se refere aos mestrados universitarios, a Universidade da Coruña dispón en este momento dunha oferta estable e equilibrada entre as distintas ramas de coñecemento. A oferta de nova matrícula para este curso foi de 48 mestrados. Hai que salientar que 7 dos mestrados teñen consideración de mestrados internacionales e 2 deles son conxuntos con universidades estranxeiras. En este curso de 16-17 implantáronse 4 novos mestrados. Mestrado en Bioinformática para Ciencias da Saúde, mestrado en Eficiencia e Aproveitamento Enerxético, que eran 2 novas titulacións, e como transformación de outros mestrados, mestrado en Planificación e Xestión de Destinos e Novos Produtos Turísticos e mestrado en Políticas Sociais e Intervención Sociocomunitaria. Canto ao doutoramento, implantouse no curso 16-17 un novo programa, Doutorado en Ciencias Sociais e do Comportamento. Ofertáronse un total de 36 programas de doutoramento. O número de tesis doutoradas defendidas no ano 2017 foi de 273. É unha cifra récord, producida fundamentalmente pola extinción dos programas de doutoramento do Real Decreto producida como consecuencia do Real Decreto 99/2011. En total, 65 desas tesis de doutoramento recibiron a mención internacional e para
Acadar este número é fundamental as axudas do programa Inditex UDC que fan que os alumnos podan facer parte da súa actividade predoctoral en universidades estranxeiras. De feito, no ano 2016, un total de 29 estudantes disfrutaron de esa bolsa. Respecto ao número de estudantes matriculados, nos grados se produce un descenso lixeiro, de forma que se pasou de 14.037 alumnos no ano 2015 a 13.913 no ano 2016. Isto se pode explicar pola complexa situación socioeconómica actual, co endurecemento das condicións de acceso ás bolsas, coa caída demográfica e tamén, como non, por o incremento importante dos alumnos que acceden á formación profesional. A evolución da matrícula nos mestrados e nos programas de doutoramento da UDC é moi positiva. Confírmase a tendencia de crecimiento dos últimos anos. Pasouse de 1.393 estudantes de mestrado do 2014 a 1.600 no 2015 e 1.729 no 2016. Nos programas de doutoramento, igualmente, a matrícula foi incrementándose de 560 estudantes no 2014 a 865 no 2015 e 985 no 2016. Estamos, pois, nunha fase de consolidación da estrutura completa das titulacións. Esta nova estrutura fai necesaria a avaliación continua do impacto das novas actividades e, como consecuencia desa avaliación, realizáronse reforma das normativas académicas que temos que manter sempre en continua revisión. Estas novas adaptaciones só foron posibles pola colaboración e polo traballo dos equipos directivos das diferentes facultades e escolas implicadas, da Escola Internacional de Doutoramento, así como de toda a comunidade universitaria da UDC. A Universidade de Xérior mantense en continua expansión tanto na Coruña como en Ferrol. O número de estudantes no curso 16-17 foi en total de 875 estudiantes, dos que o 76% son mulleres. Asimismo, sigue a incrementar tanto a presencia en distintos foros como en intercambios con universidades españolas e estranxeiras. Desde o 2016, a Universidade Sénior é membro da Asociación Internacional da Terceira Idade. En este mesmo ano tamén recibiu o recoñecemento das actividades de dimensión europea como boas prácticas por parte da Asociación Estatal de Programas Universitarios para Maiores. Neste curso, 22 títulos de grado e de mestrado universitario da UDC ou coordinados por ela renovaron a súa acreditación. Ademais, continuouse co proceso de certificación de implantación dos sistemas de garantía interno de calidad dos distintos centros, acadando a súa certificación a Facultade de Filoloxía, co que xa temos 10 centros da UDC que teñen ese certificado ese sistema. Respecto a aspectos de formación e innovación docente, decir que a posta en marcha do proceso de institucionalización da metodoloxía de aprendizaxe e servicio supuso un importante incremento dos proxectos realizados pola comunidade docente e das entidades conveniadas coa UDC. Apostouse tamén pola formación en modalidades virtual e semipresencial, ofertándose un total de 11 cursos de ambas modalidades. Mantense o curso Estrategias para incrementar a visibilidade e os resultados da investigación dirixido a investigadores da nosa universidade, ampliando as posibilidades de participación tamén aos estudantes de doutoramento. Aquí quixera felicitar tanto ao CUFIE como á Biblioteca da Universidade da Coruña por a realización deste curso. Co ánimo de divulgar as experiencias innovadoras que os docentes levan a cabo diariamente nas súas aulas, o CUFIE organizou en outubro de 2016 a primeira xornada de innovación docente do UDC, que contou con máis dun centenar de participantes. Creemos que é un foro onde os profesores poden presentar as súas boas prácticas e as súas actividades innovadoras e creemos que é de interés para o futuro e a mellora da docencia na nosa universidade. En respecto á internacionalización, que é outro dos eixes estratégicos da UDC, leváronse a cabo accións como de promoción da UDC no eido internacional, coa asistencia a eventos que dan a coñecer a nosa universidade no estranxeiro e a firma de convenios para aumentar o número de estudantes e profesores entrantes e saíntes a nosa universidade.
No curso 15-16, a mobilidade de estudantes volveu a incrementarse despois do lixeiro descenso registrado no curso 14-15 debido aos recortes nos importes das bolsas durante o curso 14-15 e ao incremento dos requisitos lingüísticos para poder participar en estes procesos de mobilidade. No curso 2016 celebrouse a terceira edición do International Summer School cunha oferta de 18 cursos de 3 semanas de duración impartidos en inglés por profesorado de universidades estranxeiras e dirixidos tanto a estudantes da UDC como a estranxeiros. Sigue a consolidarse durante o ano 2016 o programa de docencia en inglés en titulacións da UDC. Os resultados deste programa están sendo xa comprobados na realidade. Compre destacar o aumento de estudantes internacionales das titulacións en que se imparten aulas en inglés e o incremento das posibilidades de establecer títulos dobles ou conxuntos. Na área de investigación e transferencia dos resultados que son áreas estratégicas do plan estratégico 15-15 da Universidade da Coruña, en a que a Universidade está apostando de unha forma decidida e continua para mellorar os seus indicadores de transferencia, cabe resaltar que no apartado de captación de recursos externos para a investigación durante o ano 2016 se acadou unha cifra de perto de 13 millóns de euros, aumentando os fondos conseguidos no ano anterior. Este aumento foi superior nas convocatorias competitivas, onde se pasou de 4 millóns de euros no 2015 ata 8,5 millóns no 2016. O motivo deste incremento neste tipo de captación de recursos débese en gran medida á resolución de proxectos que non sempre se acompasan co ano natural. Na captación de fondos competitivos cabe destacar a convocatoria de infraestructuras científicas do Mineco do ano 2016, en que a Universidade da Coruña obtuvo financiamento para 13 accións con unha cuantía total de 3.360.000 euros. No tocante a outras axudas de investigación, resaltar que foron concedidos 5 grupos de potencial crecemento e 5 novos grupos de referencia. Aquí cabe destacar o recoñecemento ao Centro de Investigacións en Tecnoloxías de Información e da Comunicación, o CITIC, como Centro Singular de Investigación de Galicia para os próximos 4 anos. Cabe tamén destacar que no ámbito das axudas competitivas, a Unidade Mixta de Investigación, o UMI Asteleiro 4.0, que se realiza coa empresa Navantia, no ano 2016 se puso a pleno rendemento despois de que fora concedida a finalizado o ano 2015. No eido da transferencia, cabe destacar o número de contratos con empresas e administracións públicas asignados, que foron 243, o que supón a cifra máis alta dos últimos anos. A maior parte destes contratos, 135, foron xestionados a través da Fundación da Universidade da Coruña, que ao final do ano 2016 cambiou a súa composición societaria para mellor desenvolver as súas actividades. A cantidade total destes contratos con empresas e administracións públicas superou na Universidade da Coruña o ano 2016 4,5 millóns de euros. Con respecto á captación de axudas europeas, débese destacar o Starting Grant conseguido polo noso investigador Carlos Gómez Rodríguez, que recibiu unha axuda de 1,5 millóns de euros co fin de investigar temas relacionados coa linguaxe sintáctico para emprego en redes sociales en traducción simultánea. En este apartado tamén queremos resaltar a iniciativa propia da UDC de poñer en marcha no ano 2016 un programa de captación de investigadores que se puso en marcha en colaboración coa empresa Inditex, e o denominado programa Intalent UDC Inditex. Este programa ten como finalidade a contratación de investigadores de prestixio internacional para que podan conseguir financiamento competitivo internacional para a UDC. Xa se realizou a selección dos 2 primeiros investigadores que se acaban de incorporar á Universidade da Coruña. A produción científica da UDC medrou de xeito importante neste ano 2016, chegando ao máximo histórico de artículos, cun total de 827 artículos publicados. Este crecemento é xa sostido nos últimos 5 anos. En este aspecto quero deixar constancia de novo o magnífico traballo de seguimento e visibilización do profesorado da UDC nas bases de datos bibliográficos realizada polo personal do Servicio de Bibliotecas, tanto a Biblioteca Central como as dos distintos centros da UDC.
Respecto ao personal, tanto PDI como PAS, decir que no primeiro aspecto, no relacionado co personal docente e investigador, as políticas de acceso e promoción do personal docente e investigador do ano 2016 siguen condicionados por un marco normativo económico restrictivo. Aínda que a taxa de reposición situábase por primeira vez no 100%, o número reducido de xubilacións efectivas no ano anterior fai que a oferta de emprego público no ano 2016 se limitara solamente a 13 plazas. Un volumen insuficiente para cubrir tanto as necesidades de estabilización das figuras de profesorado con compromiso de estabilidade como as necesidades de promoción dunha plantilla que acumula cerca de 200 profesores acreditados sen poder promocionar. No ano 2016, na oferta pública dese ano, destináronse 8 plazas a estabilización dos profesores axudantes doutores que finalizaron o seu contrato no ano 2015, 7 plazas de profesor contratado doutor e unha plaza de profesor titular de universidade, e 3 plazas para a promoción de titulares de universidade dos profesores contratar os doutores acreditados. De acordo ao que se establece no artigo 36 da Lei 12/2015 e no artículo da Lei 48/2015, 2 plazas resérvanse para a contratación como persoal laboral fixo de personal investigador doutor que finalizase o programa Ramón e Cajal e obtivese a certificación I3. Adicionalmente, en aplicación dunha nova directiva do Ministerio que establece a creación de plazas de promoción interna para os catedráticos, inclúese na oferta pública 4 plazas de catedrático que se poden producir porque se incorporaron 4 plazas de titulares nesa oferta pública. Estas plazas son de promoción interna. A oferta de emprego público do ano 2016 é insuficiente para permitir a estabilización do profesorado con compromiso de estabilidade que finaliza o seu contrato en 2016 e a promoción de todo o profesorado con plaza de catedrático da Universidade aprobadas polo Consello de Goberno no ano 2012. Despois de priorizar a única plaza de titular de universidade aprobada nese mesmo ano, a OPE permite a posta en marcha dunha primeira convocatoria co fin de que o profesorado contratado doutor acreditado poda acceder ao corpo de titulares de universidade. Hai que decir que esta é a primeira vez desde o ano 2012 que se pode establecer a posibilidade de que os contratados doutores acreditados puderan promocionar. Se convocou 2 plazas e se presentaron a esa convocatoria 40 profesores acreditados. Eso dá unha idea da magnitud da situación na que nos atopamos en este tema. Os esforzos durante este tempo dos órganos de goberno da UDC centráronse en minimizar os efectos deste contexto restrictivo, mantendo estable o número de efectivos, priorizando a estabilización do profesorado e maximizando as posibilidades de promoción despois do bloqueo imposto entre os anos 2012 e 2015. En este tema do PDI, cabe tamén destacar que se mantuvo o programa para reducir o número de profesores contratados e interinos de sustitución para a súa transformación mediante concursos de profesores axudantes doutores e no ano 2016 convocáronse 20 concursos. Mantense tamén a suspensión da posibilidade de convocar plazas de axudante. Mantense, ademais, a suspensión de contratación de novos profesores eméritos mentres non se defina un marco normativo para o seu nomeamento. En 2016, convocáronse 66 concursos de profesor asociado ou contratado interino de sustitución para a provisión temporal de postos de PDI para cubrir necesidades docentes urxentes. No apartado de personal de administración e servicios, se continuou cos procesos iniciados no 2015 e no 2016 desenvolvéronse as seguintes accións. Convocatoria da terceira fase do proceso de funcionalización, conforme ao calendario establecido no acordo asignado coas centrales sindicales en xullo de 2012. Este feito é o que determina, comparativamente cos datos recollidos nas memorias nos exercicios anteriores, un sustancial incremento do PAS funcionario e a correlativa minoración dos efectivos laborais. Publicación no Diario Oficial de Galicia da relación de postos de traballo do personal funcionario da Administración e Servicios da Universidade da Coruña. Con esta nova RPT, procúrase acadar melloras organizativas e de carreira profesional, a apertura de subgrupos de adscripción de postos de subescalas especiales para facilitar a súa promoción profesional de o personal recentemente funcionalizado, a reorganización e reforzo da Oficina de Relacións Internacionales,
A inclusión de perfiles lingüísticos en unidades dos servizos de investigación, reforzando tamén efectivos para a captación e xestión de fondos europeos. Se incluye tamén a reorganización de servizos de conserxería nos centros e unha mellor estruturación dos servizos de informática e comunicación. Estudantes. Realizáronse diferentes accións relacionadas coa empregabilidade dos nosos titulados. Entre estas, destacamos a participación da UDC como centro colaborador do proxecto Youth. Este proxecto aporta ás persoas participantes formación, apoio e asesoramento personalizado durante o desenvolvemento do seu plan de negocios. Para compensar as dificultades económicas que lle impedían continuar os estudos conducentes á obtención dun título oficial, a Universidade da Coruña concedeu 41 axudas a estudantes en situacións de dificultades económicas. Tamén, co obxectivo de promover a igualdade de oportunidades no ámbito da educación universitaria, concederonse no curso de 16-17 213 axudas destinadas a aloxamento. Na área de cultura, ademais de unha nova edición do Festival Internacional de Teatro Universitario, cabe destacar a exposición Banda 70, a revolta do cómic galego, que se realizou en Normal. Esta exposición puso de relevo a gran cantidade de artistas que, aínda en período dictatorial, canalizaron o seu pensamento antitotalitario e artístico a través dun medio aínda marxinal, o cómic, e dunha lingua pretendidamente marxinalizada como era o galego. Na área de deportes, destacar a 8ª edición dos premios UDC Deportes que recaou este ano en Carlos Lalín Novoa, doutor de Actividade Física e do Deporte pola UDC e readaptador físico que desenvolve a súa trayectoria en equipos como Deportivo, Real Madrid, Chelsea e Manchester United. Como segundo de Mourinho, que creo que xa non é. Entre as distintas accións de divulgación científica realizadas pola UDC, cabe sinalar a creación da Cátedra de Divulgación Científica Isabel Zendal, promovida polo Concello da Coruña. Foi presentada o mércoles 21 de decembro na xornada de divulgación científica Isabel Zendal coa intervención do escritor Javier Moro e do periodista Antón López Mariño, grandes coñecedores da vida e obra de Isabel Zendal. E se realizaron tamén múltiples actividades en colaboración coa Fundación Barrié e outras institucións de divulgación científica realizada por un grupo moi activo da Facultade de Ciencias, que temos aí un dos seus representantes. O 21 de abril de 2016, o Consello Social aprobou os orzamentos da Universidade da Coruña para o ano 2016. Os cales estaban prorrogados desde decembro, xa que no 2015 se celebraron as eleccións a reitor para o período 16-19. O orzamento da UDC para o 2016 foi de 116,32 millóns de euros. Esta cantidad supón un incremento de 0,13 millóns, o que equivale a un incremento de 0,11%. As diferencias entre os anos 2015 e 2016 que se observan entre os distintos conceptos de gasto son escasas. O componente de financiamento máis importante corresponde ás achegas por transferencia corrente, o plan de financiamento, que supón un 73% no ano 2016 frente a un 71% no ano 2015. As tasas académicas supoñen un incremento tamén importante, en concreto un 13%, e finalmente as transferencias de capital alcanzan un 12,80%, que se reducen con respecto ao ano anterior, que era de un 13,68%. Por lo que respecta aos gastos, o orzamento responde aos compromisos de mantenimento de personal e tratamento preferente ás bolsas e axudas dos estudantes, con fin de minorar os efectos da reducción das axudas públicas para o acceso á igualdade de condicións da universidade. Igualmente, a porcentaxe de gasto de bens e servicios aumentou preto dun 2%, en tanto que as transferencias correntes baixan un 16%. Hai unha notable caída do investimento do 22% ao pasar de 11.843.000 euros no ano 2015 a 9.155.000 no ano 2016. No aspecto relativo ás infraestructuras, a principal actuación que se acometeu foi a finalización da reforma e ampliación do edificio CITIC, que por fin foi entregada a súa finalización das obras no ano 2016. Esta obra supón un gran avance nas infraestructuras de edificación e enxeñería civil para esta universidade. Na área de medio ambiente, decir que a Universidade da Coruña participa no programa Green Campus e o 20 de xuño de 2016 tuvo lugar a xornada Green Campus en centros da UDC, que transcorreu na Facultade de Ciencias da Educación e na Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña. Estes dous centros presentáronse en setembro de 2016 a avaliación externa
e ambos os dous acadaron a bandeira Green Campus, que se ven a sumar así as acadadas no 2015 pola Escola Universitaria de Arquitectura Técnica e a Facultade de Ciencias da Saúde. Asimismo, ao longo do ano 2016, tivo lugar a adhesión ao programa de Green Campus de 3 novos centros da UDC, a Escola Técnica Superior de Enxeñeiros de Camiños, Canales e Portos, a Facultade de Filoloxía e a Facultade de Fisioterapia. O programa de Green Campus desenvólvese no marco de convenio de colaboración entre a Universidade da Coruña e a Asociación de Educación Ambiental e del Consumidor, esta última como membro da International Foundation for Environmental Education, asignado en febreiro de 2014. A UDC aparece no ranking de Green Metrics, ranking de universidades do mundo, que compara os esforzos das universidades cara á sustentabilidade ambiental e as políticas de xestión respetuosa co medio ambiente. A Universidade da Coruña aparece no ano 2016 na posición 149 a nivel mundial e o número 13 a nivel estatal, dun total de 27 universidades españolas que aparecen en ese ranking. Respecto aos temas de responsabilidade social, dentro da Unidade de Atención e Diversidade se realizaron programas como os campus inclusivos, donde a UDC, xunto coa Fundación 11, a Fundación Repsol e o Ministerio de Educación, Cultura e Deportes, puxeron en marcha no 2017 de forma conxunta unha nova convocatoria do programa Campus Inclusivo Campus Sin Límites, co obxectivo principal de incrementar a presencia activa de persoas con discapacidade nas universidades españolas. Gracias á asinatura dun novo convenio de colaboración, o 1 de decembro, entre a Universidade da Coruña e a Fundación Universi e o Banco de Santander, podemos seguir desenvolvendo o programa Espazo Compartido. Este programa universitario de formación e habilidades personales, sociales e de competencias básicas dirixido a mozos e mozas con discapacidade cognitiva leve. Tamén se convocaron as bolsas para estudantes con necesidades especiales. No ano 2016 se convocaron 20 axudas en réximen de concorrencia competitiva para estudantes con necesidades educativas especiales matriculadas nos centros da Universidade da Coruña. Este ano 2016 conseguiuse financiamento da Fundación Bancaria La Caixa para estas bolsas. Igualmente, tamén coa Fundación Bancaria La Caixa se desenvolveu un programa de mentoring inclusivo que comezou a desenvolverse na Universidade da Coruña, diseñado especificamente para mellorar a inserción laboral dos egresados da UDC con discapacidade. Tamén na Universidade da Coruña se realizaron actos relacionados coa celebración do Día Internacional das Mulleres e as Nenas na Ciencia, así como actos institucionais coa asistencia do señor rector relacionados co Día da Muller Traballadora. En colaboración coa Xunta de Galicia se realizou a exposición das premiadas María Josefa Wonenburg, que realiza a Unidade de Muller e Ciencia e que estuvo exposta no CUR da Universidade da Coruña. Dentro tamén das actividades desenvolvidas para loitar contra a violencia de xénero, encuádrase a creación de un sitio web con material elaborado pola propia UDC contra a violencia de xénero, entre os que están vídeos de sensibilización contra a violencia de xénero elaborados polo alumnado da Facultade de Enfermería e Podoloxía de Ferrol. Tamén destacar que o centro no ano 2016, en concreto en novembro do ano 2016, presentouse o primeiro número da revista Atlánticas, Revista Internacional de Estudio Feminista, editada polo Centro de Estudios de Xénero e Feminista e polo Servicio de Publicaciones da nosa Universidade. Tamén a Universidade da Coruña se incorporou como membro fundacional na Asociación de Redes Españolas de Universidades Saludables. Entre o 3 e o 7 de outubro celebrouse aquí na UDC a segunda semana de UDC Saudable. Respecto ao campus de Ferrol, indicar que o día 8 de xullo de 2016 tuvo lugar o acto de presentación do campus industrial coa presencia do presidente da Xunta de Galicia. O ano 1 de agosto de 2016 asinouse un novo convenio entre a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria para actuacións nos centros e unidades de transferencia tecnolóxica e no campus industrial de Ferrol. Desde xullo de 2016 desempeña as funcións de director do campus industrial de Ferrol o profesor Ginés Nicolás, que está desenvolvendo todas as actividades relacionadas co campus industrial de Ferrol.
Durante este ano visitaron este campus industrial de Ferrol delegacións de distintas universidades estranxeiras como a Universidade Estatal de Sudkur en Rusia ou un grupo de universidades australianas e durante este ano 2017 todavía se intensificaron moito máis os contactos tanto con universidades estranxeiras como tamén con institucións e empresas da nosa contorna. Tamén no campus de Ferrol indicar que a cátedra Jorge Juan que ten a Universidade da Coruña, cosestionamos a Universidade da Coruña e a Armada, continuou desenvolvendo as súas actividades. Esta cátedra está dirixida de forma alternativa por profesores universitarios e por membros da Armada. É dicir que ata setembro do 2016 exerceu a dirección a profesora Carmen Ramírez Gómez e quero desde aquí agradecer todos os traballos desenvolvidos durante ese tempo que realizou unha magnífica programación de actividades. E desde esa data desempeña a dirección da cátedra o capitán de navío, comandante e director da Escola de Especialidades Antonio Escaño, Alfonso Vallés Salés. E ata aquí un resumen pretendía non exhaustivo das accións máis destacadas desenvolvidas polo equipo de goberno durante o pasado ano 2016. Este é o resultado do primeiro ano de xestión, pero non pode ser considerado ailladamente, senón que en algúns casos son programas e políticas desenvolvidas nos últimos anos de unha forma continuada. Polo tanto, os resultados acadados non poden ser entendidos sin ter en conta a acción política de equipos anteriores da UDC que iniciaron algunhas destas líneas estratégicas. E hasta aquí a miña resumen de esta memoria, destas actividades desenvolvidas durante todo este ano 2016. Abrimos unha quenda de intervencións para que todos os claustrales podan decir o que consideran adecuado e oportuno a este respecto. Para organizar un pouco, vamos a facer unha primeira quenda. Eu pediría que as intervencións foran como máximo de 3 minutos, para que así nos dera tempo a que despois hubiera unha posibilidade de réplica. Por lo tanto, apelo aos claustrales a maior brevedade posible para que poda haber o maior número de intervencións. A ver, ¿quiénes queren intervir? Marcos Míguez. ¿Alguien más por ahí? Moisés. ¿Alguien más? ¿Alguien más? Pois leo. Xosé Portela, Marcos Míguez, Alejandro Pazos, Moisés Canle, Carlos Platas, Anxo Calvo e o profesor Navarrina. ¿Falta alguien? No. No está... Castedo. Castedo tamén. ¿Teresa? No. Arteaga. Ramón Arteaga. Bueno. ¿Está? Bueno. Pois Xosé Portela. 3 minutos ou non? Bo día. Dentro das estadísticas presentadas ao claustro, en concreto... Perdón, Xosé Portela, representante do PAS, en concreto da alternativa de PAS asamblearia. Continúo. Sí. Nas estadísticas presentadas ao claustro, en concreto na folla que fai referencia ás cifras da UDC 2016, observamos que, en concreto, o persoal de Administración e Servicios sinálase con 765 persoas traballando formando parte do colectivo. As mesmas, casualmente, que no ano 2015. Como a
digo, estas cifras normalmente están vivas e varían de ano en ano. Esta circunstancia puxonos sobre aviso. Seguramente as estadísticas tiñan algunha eiva neste sentido. Revisar as circunstancias do colectivo nestes momentos e que poderían ser transferibles a outros anos anteriores, observamos, por exemplo, que a relación de postos de traballo ten 744 postos. Destes 744 postos están sen ocupar, en moitos casos por motivos políticos, sin xustificar, 31 plazas. Ao mesmo tempo, tamén observamos que hai 21 prazas fora de catálogo, é dicir, xente contratada por necesidades perentorias con contratos de 3+3, pero que se están abonando co orzamento do capítulo 1, polo tanto entendemos que deben ser computadas. En total, agora mesmo, traballando no colectivo de persoal de administración e de servicios, hai 734 plazas, o sea, persoas ocupando 734 plazas. 31 a menos das que se sinalan nas estatísticas oficiais. Entendemos, polo tanto, que se dá unha circunstancia que require a revisión das estadísticas e, nese sentido, pois combinamos o equipo de goberno a facer a revisión correspondente, porque para nós é moi importante que se reflita exactamente esta situación nas estadísticas. Por outro lado, tamén sinalar que non o fixo o reitor, que no ano 2016 aprobouse tamén de PAS unha oferta de emprego público. Esa oferta de emprego público trouxo unha certa cola porque na documentación que se remitiu á Consellería de Facenda para a súa aprobación aparecían varias prazas a amortizar. Esta situación, primeiro, requerimos que nunca máis se volva a dar esa situación porque tanto o Consello de Goberno como a representación dos traballadores non foron informadas desta circunstancia. Moi grave nos parece que esta situación se dera no Consello de Goberno que aprobou a oferta de emprego público sin ter coñecemento desta situación que se daba ao marxen do que se expoñía no propio Consello de Goberno. E, por outro lado, requerir, por un lado, que non se volva a producir e que isto manifesta, en certa medida, que houbo falta de claridade no goberno da institución e requerimos tamén que esta se subsane, que non volva a suceder estes feitos como estes e que pois esa circunstancia non volva a suceder. Grazas. Quen é o seguinte? Marcos Míguez. Marcos. Marcos Míguez, del resto del PDI de la Escuela Politécnica Superior de Ferrol. Mi pregunta era sobre cómo va a ser la política de la Universidad de La Coruña respecto a la promoción del PDI con compromiso de estabilización. Si se confirman pues, las noticias y lo que ya se comentó anteriormente sobre la modificación en la interpretación de la tasa de reposición. A partir de ya, digamos. Vale. Listo. Así me gusta. Breve. Alejandro Pazos. Bueno, me compensa. Hola, buenos días. Alejandro Pazos, representante del PDI de la Facultad de Informática. La verdad es que me sorprendió un poco. Llegué un poco tarde porque vengo de una reunión, un proyecto de investigación, y que hablase el señor rector de la sentencia que desestima, no de forma firme de momento. Y hay otras dos, como bien dijo el rector, según me cuentan, también presentadas, que todavía no se han resuelto. Una cosa que llama la atención es que no las hayan acumulado todas, no hayan solicitado desde la universidad la acumulación. Pero bueno, la verdad es que pensé que
que no lo haría, porque aquí no se traen todas las sentencias que se resuelven en las que está involucrada la universidad. Hace no mucho hubo una indemnización bastante importante a un profesor de arquitectura técnica. Ha habido varias sentencias que se han perdido, ninguna se ha traído aquí. Lo que sí le quiero decir, porque claro, una vez que la trae aquí, pues ya es bueno que todo el mundo sepa las cosas. Este recurso se ha presentado porque se estimaba un grupo de profesores, 3 grupos de profesores, porque hubo 3 recursos, estimaban que la universidad no estaba cumpliendo con la legislación docente. No estábamos intentando recalificar una ley ni cosas por el estilo. Simplemente intentamos que nuestra institución cumpliese con la ley para hacer las cosas, porque creemos que así debe ser. Nos encontramos con que en un momento determinado del proceso, pues desde el rectorado se le remite al juzgado un certificado del vicerrector de profesorado, cuando él no puede certificar, lógicamente. Quien certifica es el secretario general. Y además se certifica sobre hechos ciertos, no sobre suposiciones. Pues bien, certifica que los perjuicios que iba a tener la universidad por esta, si se aceptaba. Profesor Pazos, Sí. solo unha cuestión, despois usted pode facer o que considere oportuno. Estamos falando da memoria do rector do ano 2016, non do informe do rector do ano 2017. Por lo tanto, eu lle pediría que se ciñera en este punto do orden do día, lle pediría, despois usted faga o que considere, se ciñera a realidade. Eu non falei no apartado de memoria de rector da sentencia, senón no informe do rector, e dicen que despois en robos e preguntas poderíamos falar largo e tendido de todo o que quixera. Por tanto, lle pediría simplemente por acordo do orden do día. Entón, cíñase a memoria do ano 2016 en este punto e despois no outro fai usted o que considere adecuado. Sí, le voy a hacer caso y entonces lo que haré será un informe exhaustivo documentado para toda la universidad, ya que no quiere que se cuente aquí. Solo decir que se ha pedido... Señor Pazos, no he dicho que non queira que se conte aquí, por favor. O que dixen é que non é o punto en que se debe de facer esta cuestión. Ya que non quiere que se cuente en este punto, lo haré de esta otra manera. Perfecto. Simplemente decir, para que todo el mundo sea consciente, que se le ha pedido a unas de las personas a uno de los grupos que ha pedido este recurso 548.000 euros de indemnización. Usted sabe lo que cobramos los profesores de universidad, ¿verdad? Esto suena a coacción. Pero bueno, ustedes sabrán lo que hacen con sus alcaldadas y demás. Paso a lo que ahora mismo me dice el señor rector que debo de atender. No, lo dice. Bueno. Que es al informe, y me voy a ceñir, en aras de no consumir demasiado tiempo, me voy a ceñir sobre todo al área de investigación, aunque habría mucho que decir en todas las áreas. O importante, señor rector, non é o que se acade nesta universidade. O importante é o que acadamos en comparación cas outras universidades do noso entorno e do noso tamaño. E o primeiro que hai que facer para afondar no camiño correcto é identificar o que non vai ben. E así estamos aquí, neste momento, estamos de novo a torturar os números para que canten o que un lle convén que queira que canten. Eu penso que deberonse de invocar as reliquias dos patrociños de Fátima para poder creer o que se di na páxina 6 da área de investigación, porque pasamos en evolución de proxectos competitivos estatais de 4 a 69, multiplicáronse por 17, e pasamos de 224.000 a 5.900.000, multiplicamos por 50 os recursos. Isto, eu penso que nin que axuda dos patrociños de Fátima. A realidade, aínda que intentando camuflala, pódese ver nas páxinas 9 e 10, onde vemos que, si ben é de suliñar e de resaltar, obviamente, que se aumentaron os artigos, si miramos o total, resulta que disminuímos de 1033 a 1026 o número de ítems de resultados de transferencia, según a Web of Science. Si miramos na páxina 10, nos encontramos con que
patentes solicitadas e concedidas, este ano 16 tivemos 8. Hai só 2 anos, no ano 2014, tivemos 21. E o mesmo ocurre nos registros de software e outros registros de patente realizados, que no mesmo ano 2014 eran 14 e no ano 2016 non eran máis que 4. Esta é a realidade que as cousas non van ben. Eu non teño nada que decir do vicerrector de investigación, que a verdade que no que a min respeta, sempre tuve un trato cordial con ele, como non pode ser de outra maneira, e sempre intentou axudarme, teño que dicilo, pero a realidade non é esa. A realidade é bo coñecela para modificala. E a nosa universidade non vai ben, señor rector, vai moi mal, moi mal. Dende que usted, xa que usted se apoia para, eu estou de acordo con usted, en que isto non naceu por xeneración espontánea, hai 2 anos, cando usted se fixo cargo da reitoría, ven sendo pois unhas programacións plurianuais, creo que usted dixo, no que se involucraban outros rectores, estou de acordo, que desde que Nova Luque se fixo cargo da Universidade da Coruña, a luz está fundida e a Universidade da Coruña está nesa larga, xa demasiado larga, noite de pedra, na que este sumida con 3 piares, que son os rectores, 3 últimos rectores, incluído usted, que está na universidade. Nada máis. Moi poético el final. Pasamos ao seguinte punto. Moisés Cano. Espera, que falta o micro. Se non, non se... Aí tes. Se non nos fais logo nada. Sí, Moisés Canle, representante do PDI con vinculación permanente, neste caso na Facultade de Ciencias. Bueno, eu quería, como pediu brevidade, e por non estenderme moito, quería centrarme en un par de cousas. Das cifras que figuran na memoria do reitor, pois se ve que, aínda que hai un levísimo incremento do número de PDIs, pois o número de PDIs está estabilizado. A min isto me parece moi preocupante, tendo en conta a media de idade pois que está comenzando a cadar o PDI da UDC, cousa por outra parte lóxica, xa que esta universidade pois está cumplindo 27 anos en breve, se non me equivoco. Entón, me parece que é o momento de comenzar a programar a reposición do profesorado, especialmente contando, tentando facer o que xa se ven facendo nos últimos anos, que un pouco, en lugar de centrarnos moitísimo, aínda que é importante, na captación de talento, centrarnos máis na retención de talento. E simplemente quería, dado que o formato novo da memoria é máis ben tipo recopilación de resultados, máis que análise dos resultados, me parece importantísimo para min, polo menos, este asunto de comenzar a programar a 15 anos vista, e estou dicindo ben, a 15 anos vista, sei o que estou dicindo, a reposición do profesorado, porque senón, dentro de 15 anos imos ter un problema moi, moi grave. Todo isto liga co que decía o reitor, de que de algún modo nos enganan, porque nos din, bueno, te quitamos la tasa de reposición, pero te vamos a poner una peor, que es el techo de gasto del capítulo 1. Entonces, o me bajas el techo de gasto del capítulo 1 o nunca jamás podrás contratar a nadie. Bueno, xa sei que isto é así, supoño que vai a ser parte da resposta do reitor, pero ainda así teremos que ser creativos e inventarnos algo que nos permita buscar saídas para este asunto, porque senón o futuro pois problemático. E despois tamén sobre resultados de investigación, insistir nun tema, e é que, por resumir, unha axeitada programación da investigación pois require un financiamento de base suficiente. Isto ocurre en todos os países civilizados nos que se investiga, e en todos os da Unión Europea, polo menos na lista dos primeiros con maior Produto Interior Bruto, salvo en España. E concretamente dentro de España moito peor todavía en Galicia. Desde hai xa uns cuantos anos, que probablemente coinciden con esos anos que citaba o profesor Pazos anteriormente, a evolución
da forma de financiar do principal organismo financiador desta universidade, que é a Comunidade Autónoma, evolucionou drásticamente hacia os... Lamentablemente, estes convenios, pois, en moitos casos, non garanten criterios de mérito e capacidade, en moitos casos son opacos e, desde logo, non son programas que estén sostidos no tempo. É dicir, non sabes se esa liña de convenios vai a ser este ano, se vai a salir unha que sea con signo negativo diante da que saíra o anterior, que sea un partido por a que saliu o ano anterior, non se sabe nada. É como unha liña errática a que unhas veces outras veces hai. E incluso agora se están poñendo de moda dentro do noso principal organismo financiador esta cousa que dan en chamar concursos de ideas, nas que incluso eu personalmente teño problemas para enviar ideas porque non teño garantías da protección que esas ideas poden ter. Entón, bueno, creo que se está a xerar unha burbulla investigadora que vai a ter graves consecuencias no momento en que se pinche, porque creo que o que se está facendo realmente é derivar financiamento público a financiamento privado por vía de convenios, simplemente. E todo isto está perxudicando gravísimamente a investigación en Galicia. Nada máis, gracias. Carlos Plantas. Moitas gracias. Bueno, a miña intervención vai un pouco tamén na liña de algunhas anteriores. Bueno, eu deben ver outra memoria, porque creo que a parte da memoria que se refire aos resultados de investigación indica claramente, non, que hai unha tendencia a incrementar pois a productividade, tamén a captación de fondos por proxectos competitivos, etc. Creo que esta pode ser a terceira ou cuarta intervención despois dunha memoria do reitor neste sentido. Creo que nos temos que congratular de novo porque o conxunto dos investigadores e do profesorado da universidade, tamén o PAS que nos apoia, os estudantes de doutoramento, etc., pois estamos facendo un esforzo importante e creo que estamos tendo uns resultados pois creo que moi bons se temos en conta as condicións nas que desenvolvemos o noso traballo, non? Que non son condicións particularmente fáciles. E, bueno, dito isto, creo que si hai algúns aspectos que sería importante abordar para que non limiten no futuro o crecemento, este crecemento que estamos a ter, non? E un dos aspectos que a mí máis me preocupa particularmente é a captación de novo persoal de talento, tamén digamos, o financiamento de persoal, non? Que é o máis custoso, polo menos no meu ámbito de investigación, e creo que moitos outros, digamos, ter financiamento para pagar a persoal é o máis custoso, non? Pois, dunha maneira ou outra, pode conseguir financiamento para o seu funxible, o seu traballo diario, para pagar as análisis, etc., pero para ter 30 e pico mil euros anuais para pagar un contrato dun postdoc, por exemplo, pois é complicado, non? Entón, bueno, non sei, a miña pregunta iría no sentido que un reitor dera algunha clave, se cadra, de como se pode paliar de alguna maneira este asunto, ou se pode axudar aos investigadores en este sentido, ainda que sí que é algo realmente complicado, non? E nada máis, moitas gracias. Anxo Calvo. Bo día, Anxo Calvo do PDI, da Facultade de Economía e Empresa. Eu quería facer un breve comentario sobre unha parte da memoria que é referida á cuestión máis económica. Fais unha referencia explícita no texto á liquidación do orzamento do ano 2015 e remite tamén ao propio texto de liquidación. Logo, no informe do reitor tamén informóusenos de que había unha sentenza que estimaba parcialmente un recurso que interpuxo a Universidade da Coruña sobre un aspecto particular do tema do plan de financiamento. Faise referencia, insisto, na memoria a que o ano 2015 foi un ano duro porque houve un resultado negativo, pero a miña pregunta é en que medida
o resultado desta sentenza pois vai cambiar ese resultado negativo, porque teñamos en conta que iso pois afecta precisamente a liquidación dese ano, que lembremos que foi un ano durísimo desde ese punto de vista. Entón, eu quería tamén aquí facer un recoñecemento expreso da persoa que daquela pois dirixía o equipo económico da Universidade, que era a compañeira Amalia Blanco, que expuxo neste claustro todo as circunstancias que animaban a tomar a Universidade da Coruña aquela decisión tan importante e que, polo visto, parece que era sensato, non, a facer aquilo que naquel momento se fixo. E, en segundo lugar, eu tamén quería facer unha pregunta, porque na memoria danse información sobre temas de calidade, sobre todo para os centros que xa temos, como a Facultade de Economía e Empresa, que xa temos a renovación da acreditación da maior parte dos nosos graos e mestrados, e tamén temos a acreditación do Sistema Interno de Garantía de Calidade. A normativa española prevé que cando se dan estas circunstancias se podan acreditar os centros, e iso ten simplificacións a efectos de acreditacións de novos títulos. É dicir, aquí fanse, creo que o capítulo de calidade está desenvolvido con bastantes datos, pero a conclusión é en que medida en Galicia se vai dar un paso para acreditar os centros e evitar, como é o caso do meu centro agora, que teñamos que someter títulos que empezaron máis tarde a unha nova renovación, a primeira renovación da acreditación, pero nova porque xa levamos pasados varios procesos de renovación da acreditación, porque se está contemplado na normativa, en certa medida, isto supón tamén destinar fondos a renovar esas acreditacións, cando mellor, se se fixese uso da normativa existente, xa non habería que someterse a ese proceso. Gracias. Muchas gracias. Siguiente. O profesor Fermín Navarrina. Fermín Navarrina, representante del PDI y profesor de la Escuela de Ingenieros de Caminos. Si me permite el señor rector, tengo que hacer una breve referencia al informe que presentó y pedirle que rectifique un dato que es incorrecto. El profesor Pena no ha presentado ningún recurso. El profesor Pena, que fue el candidato a rector. Pues sí. Lo corrijo. Pues corríjalo, por favor, porque es incorrecto. Me ciño ahora al punto en el que estamos. Como ha dicho algún interviniente antes que yo, la universidad es una universidad joven, es una universidad que tiene menos profesores que otras universidades. Todos sabemos que hemos atravesado tiempos complicados en los últimos 15 años. La habilitación no favoreció la renovación del profesorado, luego vino la crisis, hemos tenido serios recortes de personal, las tasas de reposición, el aumento de la dedicación docente del profesorado. Recuerdo que hace 20, 25 años se hablaba de que el profesor universitario tenía que dar 220, 240 horas de clase al año, cifra, por cierto, mucho más elevada que la de cualquier otro país civilizado del mundo. En este momento estamos hablando de 300 y pico horas, aunque hay correcciones para los profesores que tienen labor de investigación. Bueno, es evidente que todas estas condiciones externas a la universidad no favorecen la renovación de la plantilla ni su aumento. La implantación del plan de Bolonia tampoco ha sido favorecedora, ha desdibujado las plantillas, las ha desestabilizado. Recordemos que antes en el paradigma de funcionamiento de la universidad era la existencia de un plan de estudios que justificaba una determinada plantilla de profesorado que tenía que impartirla, y ahora, sin embargo, estamos en un paradigma completamente distinto. La calidad de la plantilla justifica la presentación de una memoria de verificación y su posterior acreditación. Esto es un círculo infernal que impide consolidar las plantillas de la universidad, aumentarlas y tan siquiera mantenerlas. Celebro que haya habido cambios recientes, como los cambios en la tasa de reposición, aunque vengan acompañados de trampas como los límites de gasto. Celebro también que la universidad haya puesto en marcha programas de captación de talento, y celebro también el optimismo del rector en la presentación de su informe. Creo que ser optimistas en general es bueno, pero no me convencen todos los datos que se han presentado ni la forma en que se han presentado. Hay algunos datos que se presentan relativos a la situación actual de la universidad, y al lado se presenta la evolución en los últimos años. Sin embargo, esto no es así para todo. Hay datos para los que solamente se ha presentado la situación actual de la universidad, y por tanto es difícil analizar qué es lo que ha pasado en los últimos años. Me tengo que remitir, por tanto, a mi percepción. Mi percepción es que somos menos profesores, cada vez menos.
Bueno, yo ya no tengo ninguna promoción posible y por tanto, y además, dentro de unos años estaré jubilado, pero en la gente joven percibo incertidumbre respecto a su futuro y veo que la universidad está envejeciendo. Y deberíamos hacer algo para prever qué es lo que va a suceder dentro de unos años, porque el envejecimiento se acelera, como es evidente. Y en este sentido, y esa es la pregunta que le dirijo al señor rector, percibo también que unas importantes disfunciones en la política de profesorado. Entiendo que frente a la necesidad de justificar y, si es posible, expandir la plantilla en unas circunstancias en las cuales hay contracción de presupuestos, pues la universidad aplique reducciones docentes, por ejemplo, importantes a la plantilla de profesorado, con el ánimo, entiendo, que el de justificar más profesores. Me dicen que en un consejo de gobierno reciente, ante una pregunta de a cuántas horas equivale la reducción docente que está aplicando la universidad, se habló de 80.000 horas. Bueno, entiendo que si la universidad reduce 80.000 horas de docencia a los profesores, eso es el equivalente a muchos profesores, lo hace con el ánimo de justificar la plantilla actual, incluso, si es posible, mantenerla y expandirla. Hay algunos criterios que me dicen, no lo he comprobado, que se aplican para la reducción docente, como por ejemplo los quinquenios, que no acabo de entender. Si un profesor tiene quinquenios, eso quiere decir que es, en principio, un buen profesor, pese a que los quinquenios tienen un cierto automatismo, pero en principio, cuantos más quinquenios, más experiencia como profesor y, por tanto, mejor profesor. No entiendo por qué tiene que dar menos clases, pero en cualquier caso me parece correcto que se apliquen reducciones. Pero claro, al mismo tiempo se ha realizado una reestructuración de los departamentos de la universidad y se presentó como justificación de la necesidad de esa reestructuración la necesidad de acabar con 2.700 horas de reducción docente de los cargos académicos. No entiendo por qué se dan 80.000 horas de reducción docente, por un lado, con criterios tan peregrinos como los quinquenios, y al mismo tiempo se aborda un cambio completo de la estructura de la universidad, que tendrá efectos, por supuesto, y no buenos desde mi punto de vista, sobre el funcionamiento de la universidad, y que, sin embargo, solo consigue una reducción de 2.700 horas. Eso es ridículo. Al mismo tiempo, se está hablando de que en las titulaciones de la universidad se impartan no 10, sino 7 horas por cada crédito de CTS. Eso consigue un efecto exactamente contrario al anterior y además se puede entender como una subida de tasas encubierta, ya que los estudiantes pagan lo mismo, pero reciben menos horas de clase por cada euro que pagan por su matrícula. Por último, me dicen también que en el Consejo de Gobierno se van a aprobar unas nuevas normas sobre promoción de profesorado y que el único criterio que se va a aplicar es la antigüedad. En ningún momento se habla de méritos académicos, en ningún momento se habla de equilibrio de áreas. Bueno, en fin, si intentamos evitar que la universidad envejezca, utilizar como único criterio de promoción la antigüedad, no tener en cuenta los méritos académicos de los candidatos ni el equilibrio de áreas, en fin, no lo acabo de entender. En cualquier caso, mi pregunta final es para el rector: ¿qué se está haciendo para retener el talento? El programa de captación de talentos es, por supuesto, un buen programa, pero ¿qué se está haciendo para retener el talento? Hay profesores de nuestra universidad que se están yendo a otras universidades porque en esta universidad, no sé, si no se les está ofreciendo nada o si no se les puede ofrecer nada, pero en todo caso la pregunta es esa: ¿qué estamos haciendo para retener el talento en nuestra universidad? Profesor Castedo. Sí, buenos días. Mi nombre es Luis Castedo y soy profesor de la Facultad de Informática. Bueno, yo lo primero que quería hacer es agradecer el esfuerzo de compilar todos los datos de la memoria relativa al año 2016. Es un esfuerzo grande que ha implicado a mucha gente y he de decir que es un documento útil, porque yo a veces los tengo que utilizar, los de años anteriores, y agradezco que este año pues se siga con la costumbre de hacer esta compilación de datos. Yo quería, de todos modos, señalar algunas dificultades que yo he tenido para interpretar algunos de los datos sobre la manera en cómo se presentan, ¿no? Para mí hay dos indicadores que son muy, muy relevantes dentro de toda la cantidad de cifras que se dan, que es, por una parte, cuánta es la captación de recursos de investigación de la Universidad de La Coruña, y sigue sin darse los datos de forma agregada. Aparecen en cuadros separados, se dice que por un lado hay proyectos y ayudas, pero después hay otras ayudas de la Xunta de Grupo de Referencia Cooperativa. Yo he hecho en falta ese dato definitivo, el dato de la agregación total de cuánto dinero capta la Universidad de La Coruña en recursos de investigación. Y luego me ha sorprendido los datos que ha dado respecto al alumnado.
Otra dificultad, no es posible saber en la memoria de manera directa cuántos alumnos hay en la Universidad de La Coruña. Se da la información desagregada, pero no se da la información agregada. La tiene que hacer uno aparte. Y entonces, después de hacerlo, uno observa lo siguiente. Sumando los alumnos de grado, los de máster oficial y los de doctorado, es decir, los alumnos que son de los estudios oficiales de la Universidad de La Coruña, en 2016 sale un total de 17.227 alumnos, que son 1.100 alumnos menos que en 2015, que son 2.300 alumnos menos que en 2014, que son 3.600 alumnos menos que en 2013, que son 4.300 alumnos menos que en 2012. Es decir, en los últimos 5 años, la Universidad de La Coruña ha perdido el 20% de sus estudiantes. Me parece que es una amenaza muy dramática hacia el futuro de la Universidad de La Coruña. Usted ha hecho unas reflexiones, usted ha apuntado una serie de razones. Bien, daría lugar a una discusión muy larga, pero a mí me ha sorprendido que no haya señalado una que para mí es fundamental, y es el fracaso de Bolonia. El plan Bolonia es en gran medida también responsable de esta extraordinaria disminución en el número de estudiantes de los alumnos en la Universidad de La Coruña. ¿Por qué? Pues porque antes los alumnos estudiaban primer ciclo, segundo ciclo, y ahora estudian grado. El número de alumnos que estudian máster y doctorado en la Universidad de La Coruña es muy pequeño, es tan solo de un 15%. ¿Qué significa esto? Que la Universidad de La Coruña va camino de convertirse en una universidad donde fundamentalmente se impartan grados. Lo que es el máster y lo que es el doctorado quedará en algo residual. Y además con dificultades en la oferta académica, en adaptar la oferta académica a la realidad de nuestro entorno. Voy a poner un ejemplo. La Universidad de Vigo, en el campus de Ourense, recientemente ha puesto la titulación de Ingeniería Aeroespacial. Pero la referencia en la investigación de Ingeniería Aeronáutica y Aeroespacial en el Sistema Universitario de Galicia es la Universidad de La Coruña. Nosotros, sin embargo, nos hemos visto sorprendidos por cómo no se ha sido capaz de poner en valor las muchas cosas positivas que tiene la Universidad de La Coruña y que otras universidades pues parece que sí que lo hacen, ¿no? El resultado es el inexorable disminución del número de alumnos. Bien, yo recojo la reflexión muy acertada que ha hecho nuestro compañero Moisés Canle a 15 años vista. Señor rector, a 15 años vista alguien pondrá encima de la mesa un plan de racionalización del sistema universitario de Galicia y utilizará exactamente los mismos argumentos que su plan de racionalización de departamentos para fusionar centros y para fusionar universidades. Con estos números que tiene la Universidad de La Coruña, con esta trayectoria que tiene, yo mucho me temo que si no hay cambios muy significativos, el futuro de la Universidad de La Coruña a medio y largo plazo está muy comprometido. Gracias. Ramón Artiaga, de la Escuela Politécnica Superior de Ferrol. Bueno, eu quería, por unha banda, agradecer a brevedade do resumo do reitor, pero me gustaría que explicase un pouco máis o alcance que pode ter o programa InTalent, porque a mí me parece que é unha cousa bastante singular na historia da Universidade da Coruña, por canto supón un plantexamento diferente en relación coa colaboración con empresas, e non sei se iso vai ter continuidade no futuro ou se é algo puntual ou se pode pois animar a outras iniciativas similares. Bueno, non necesito máis tempo. Gracias. Vale. Ben, vou intentar máis ou menos explicar. Respecto ao que comentaba o representante de Pasos e Portela, os datos estadísticos que aparecen aquí son consecuencia de a 31 de decembro ver nas bases de datos canta xente en que categoría está contratada, independentemente do posto que ocupa na RPT ou non na RPT. Por lo tanto, é consecuencia de, exactamente igual que no caso dos PDI, é consecuencia de canta xente está contratada en ese momento.
E, por lo tanto, aí é onde se dice, de feito se pon abaixo, que profesor datos a 31 de decembro do ano correspondente. Exactamente igual que os datos académicos e os datos de... Todos son a unha data determinada, porque son datos dinámicos. É dicir, se está producindo continuamente contratación, cese de contratos, nova contratación, necesidades puntuais en un momento determinado que fan que en ocasións se teña que contratar persoal para solución urxentes e, por lo tanto, o que está o 31 de decembro nas nosas bases de datos está incluída nas estatísticas. Por lo tanto, eso é o que está. Respecto ao tema da falta de claridade e de amortización, xa o hemos comentado numerosas veces. Esas plazas que usted dice que están a amortizar non son plazas a amortizar e se demostrará no momento que remate o proceso de promoción interna, que é o que estaban ligados esas plazas. Cando se faga, digamos, o cálculo final do coste de todo ese proceso, pois se verá claramente que non hai ninguna plaza amortizada nin amortizar. Política de estabilización. Nós, o decía no informe, nós seguimos mantendo que a nosa prioridade, e ademais ten que ver con algunhas das cuestións, a nosa prioridade é intentar incorporar cada vez máis profesorado xoven, profesorado que ven de abaixo. Por lo tanto, temos que promocionar ao máximo os planes de estabilización do profesorado. Estabilización de axudantes doctores que podan pasar a ocupar plazas. Por lo tanto, nos o mantiñamos no pasado, o mantemos agora, e se a tasa de reposición ou a interpretación da tasa de reposición se mantén, todavía podemos facer con maior facilidade, porque nos vai a permitir desacoplar o proceso de estabilización do proceso de promoción. Por lo tanto, que en este momento están todos misturados, están xenerando este tipo de problemas. Pero nós creo que demostramos con feitos que o que apostamos claramente primeiro a estabilización, primeiro introducir profesorado xoven que, como decía o decano da Facultade de Ciencias, precisa de tempo para formarse e dar despois un profesor suficientemente desenvolvido e, por lo tanto, aí seguiremos. E seguiremos, por lo tanto, cos plans e os proxectos de estabilización. De feito, a oferta pública que presentada este ano xa garantiza todo o proceso de estabilización e, se ainda en riba temos máis facilidade, pois procuraremos dentro digamos, da situación presupostaria de que dispoñemos, porque aí agora entra o límite de gasto e para iso é moi importante que teñamos unha política racional de dotación de novos profesorados. Na memoria parece que no ano 2016 se contrataron para necesidades urxentes máis de 60 plazas. Este ano tamén, pois temos que ver que esas necesidades urxentes sean de verdad necesidades urxentes, causadas porque necesitamos ese profesorado e ser, por lo tanto, moi digamos, estricto e moi razonable na solicitude de novo profesorado. Eso ten que ver coa estrutura académica e todo o demais. Por lo tanto, todos temos que ser o suficientemente racional para que o límite de gasto non nos impida facer política de profesorado, a política que queremos facer, a política de incorporación de novos profesorados. Profesor Pazos, o tema das sentencias xa falaremos, supoño que longo entendido no momento do rogos e preguntas e, por lo tanto, non vou entrar en ese tipo de cuestións. Eu entendo a súa situación, porque, claro, lle costou atopar datos no apartado de investigación, datos para criticar, claro, é que é complicado. Os datos na memoria non os torturamos. O que os está torturando agora é usted para justificar unha postura que daba igual o que puséramos, daba igual os resultados. A leva mantendo desde fai 13 anos. Por lo tanto, non espero un cambio desa posición. Decir que, nos, incluso na memoria se dice que a razón pola cal este ano hai un incremento de captación de fondos competitivos é porque a convocatoria do ano anterior se retrasou a concesión dos proxectos. Pero
o decimos, e igual que o dixemos cando presentamos a do ano 2015 que había 200.000 euros únicamente de captación de fondos competitivos, dixemos que eso é consecuencia de que se estaba retrasando a concesión dos proxectos dese ano e, polo tanto, se iban a acumular ao ano 2016. Polo tanto, o decimos. Está claro, non hai ningún milagre. É simplemente unha cuestión que está reflexada e dita na memoria nas páxinas introductorias. É claro que nos comparamos con outras universidades. Claro, por suposto. E non só nos comparamos nos comparan os demais. E, polo tanto, eu lle recomendaría que fixera unha pequena visita ao portal de transparencia da Universidade da Coruña, en donde hai un apartado en resultados que dice situación da Universidade da Coruña nos rankings internacionales. E vexa entón usted aí a evolución da Universidade da Coruña. Sí, vexa, que convén de vez en cando leer. Entón, por exemplo, unha simple comparación que ten que ver co ano pasado. Convocatoria de infraestructura Mineco do 2016. Captación de fondos pola Universidade da Coruña, 3.300.000 euros. Captación de fondos pola Universidade de Santiago, 4.200.000. Captación de fondos pola Universidade de Vigo, 800.000 euros. Xa ten usted unha comparación. E siga con elas adiante. Respecto, o que importa dentro de WOPS son os artigos publicados. O outro, que ten que ver fundamentalmente con congresos, é moi variable e se pode ver na estatística que hai moita variación. Por qué? Depende de que ese ano haxa congresos e depende sobre todo que esos congresos incorporen as bases de datos bibliográficas e, por lo tanto, o que importa aí son os artigos. E os artigos, a realidade é que estamos sobrepasando os 800. Cando fai uns anos éramos o 15% da produción científica do sistema universitario de Galicia, agora pasamos do 25%. Eso é a realidade da Universidade da Coruña. Esa é a realidade obxectiva, sin poñer absolutamente... e por certo, é consecuencia do traballo de todos e cada un dos profesores da nosa universidade. Non o esquenza. Exactamente igual que o tema das patentes. As patentes teñen ciclos. É moi difícil que unha patente se presente un ano e se conceda, e se teña a resolución da concesión ese mismo ano. E, polo tanto, a min que se presentaran no ano 2016 25 patentes me parece un dato moi bo, porque significa que en este ano, e sobre todo o ano seguinte, poderemos ter un número de patentes importantes, porque moitas desas podrán acadar a súa concesión. E, por tanto, son temas ou datos que hai que velos en unha serie temporal longa, non de día a día. E, bueno, o de mal, moi mal, pois non vou a... Eu non entro en valoracións subjetivas que cada un ten a súa. Eu estou moi orgulloso de formar parte do grupo Nova Luce. Creo que, ademais, hai a xestión refrendada, elección tras elección, de apoio a este grupo e as accións levadas a cabo por os tres rectores que hasta ahora somos parte dese colectivo. Respecto ao que comentaba o profesor Moisés Canle, claro que tamén a mí me preocupa, é dicir, o problema da Universidade da Coruña e de todas as universidades españolas, porque isto non é un problema únicamente da Universidade da Coruña, é como facemos para, dentro de 10, 15 anos, que plantel de profesorados temos. Porque en este momento estamos tendo problemas moi gordos todas as universidades para a captación. E hai titulacións a nivel do Estado español onde a situación é dramática. Véasase, por exemplo, no caso de Medicina, por outras cuestións. Pero as titulacións de Medicina en este momento están quedando absolutamente despobladas de profesorado formado e profesorado veterano. Eso o que fai é, lóxicamente, que se están embellecendo as plantillas. Por qué? Porque non está entrando xente por abaixo, sobre todo en as plazas estables. É dicir, non están entrando contratados doutores, non están entrando, sobre todo, titulares de universidade, porque se temos paralizado o proceso de acceso ás titularidades de universidades do ano 2012, pois xa somos todos 5 anos máis vellos. Lóxicamente, a media vai a subir.
O cambio de... Eu tamén concordo co profesor Canle que o cambio de proxectos a convenios é un cambio que o único que supón é discrecionalidade e vai a supoñer un problema na financiación das universidades, que son as que realmente fan, e sobre todo en algúns casos que están vinculados á participación de empresas, o cal, en algúns casos, resulta que a financiamento da universidade non chega directamente á universidade, senón que chega a través de empresas, o cal fai moito máis complicado porque quen realmente está desenvolvendo a innovación é a propia universidade que fai o proceso de transferencia. Captación de talento. Nós estamos facendo, despois o comentarei con o tema de Intalen, estamos facendo un esforzo moi grande para intentar, por un lado, captar o talento, pero a min é moito máis importante que teñamos mecanismos que nos permita despois reter ese talento. Cando conteste a profesor Navarrina, comentarei un pouco máis adiante. E o financiamento do persoal, en este momento, como non haxa planes por parte das comunidades autónomas ou por parte do Ministerio de financiar a captación de bolseiros ou incrementar a financiación en bolseiros de investigación, as universidades non poden facer frente a contratación autónoma de investigadores en formación para os grupos. E ten que ser sempre vía convenio. O problema é que cada vez están retraindo todavía máis ese tipo de financiamento. E, polo tanto, teremos que convencer as autoridades de que é necesario que haxa ese plan. De feito, se sacou agora un decreto, non sei se estades, un decreto de persoal contratado de investigación dos organismos autónomos, e se tuvo que retirar ese decreto, porque, bueno, o que facía era limitaba todavía máis a posibilidade de que unha persona pudera estar máis de un tempo contratado como investigador de proxectos e de grupos, e, por lo tanto, é unha cuestión que temos que resolver desde o punto de vista normativo e legal. Ben, o que decía o profesor Calvo, indudablemente a sentencia é relativa non só ao ano 2015, sino 2015, 2013, 14, bueno, hai alguén que quere incluso ir para anos anteriores. En este momento estamos vendo o alcance coa comunidade autónoma, porque a sentencia o que dice é que a Xunta é a que ten que determinar as cuantías, e, por lo tanto, estamos negociando coa comunidade autónoma de canto é, porque a sentencia tamén establece unha forma de cómputo distinta a que nos habíamos presentado por parte da universidade. E aquí, como non, por suposto, unirme á felicitación e ao agradecemento a Amalia Blanco, que sufriu en primeira persoa todas estas accións, sufriu en primeira persona o que pasou no ano 2015, que foi un ano duro para a Universidade da Coruña, duro para o equipo de goberno da Universidade da Coruña, en algúns casos incluso coa incomprensión, cando non outras cuestións de parte da comunidade universitaria. Norma de acreditación institucional. Nos xa lle pedimos a ACSUGA que fixera ese procedimento. A resposta da ACSUGA foi que están esperando unha normativa estatal que desenvolva o que está no Real Decreto. Por lo tanto, eu creo que eso é unha das solucións de todo este proceso de acreditación. É dicir, é o único que nos podería garantir que unha forma de acreditación, digamos, razonable de todos os centros, sobre todo centros como o seu, que ten 3 grados, non sei cantos mestrados, e que eso sería prácticamente ter un despacho para a comisión acreditadora continuamente no centro e que supone para a mobilización do profesorado. Por lo tanto, eso é un mecanismo que está na norma, que está na lei, e simplemente o que se ten que pedir ao Ministerio é que o desenvolva. Profesor Navarrina, a afirmación de que temos menos profesores que outras universidades hai que sustentala en datos. A Universidade da Coruña non perde profesorado. De feito, se pode ver memoria tras memoria que temos un número estable de profesorado. De feito, no sistema universitario de Galicia, desde o ano 2010 hasta aquí, perdeu 300 profesores. O sistema universitario de Galicia. A Universidade da Coruña perdeu 5. Por lo tanto, non é certo eso. Se eu me comparo coa Universidade de Vigo, xa que aquí parece ser que ese tema é de comparación, ten máis
títulos que a Universidade da Coruña, ten máis alumnos que a Universidade da Coruña e ten menos profesores. Entón, hai algo que falla. Respecto á dedicación do profesorado, claro, a dedicación do profesorado universitario siguen sendo 240. O decreto que establece que algúns profesores, dependendo de algunhas consideracións, teñen que pasar a 320 e outros profesores, dependendo de algunhas consideracións, teñen que pasar a 160. Pero a dedicación do profesorado estándar sigue sendo 240. E, por lo tanto, se sigue mantendo. E nós, claro que temos que ver como estamos aplicando todo este proceso de dedicación do profesorado, a normativa de dedicación do profesorado que está en este momento en vías de negociación coas organizacións sindicais representantes. Pero nós queremos facer unha reforma desa normativa. Pero que queremos facer unha reforma desa normativa desde o punto de vista de que vexamos cal é a actividade lóxica do profesorado. Porque a realidade é que se nós evaluamos a dedicación, digamos, presencial de docencia do profesorado da Universidade da Coruña que está a tempo completo, pois resulta que a media de dedicación do profesorado da Universidade da Coruña son 170 horas. Son 170 horas. Eso que significa que é profesorado que está dando 300 e 300 e pico. Bueno, o cual significa que é profesorado que está dando menos de 160. Por lo tanto, temos que ver como se realizan eses descontos. Claro que a mí me preocupa os descontos. E precisamente a proposta do equipo de goberno para o próximo curso era a supresión ou a reducción da supresión de horas por quinquenios. Non foi aceptada por os representantes e por moitos PDIs que se presentou. Por lo tanto, que estamos aí o que se fixo se modulou un pouco. Se suprimiu a reducción por doquentia, por ser evaluado por doquentia. Por lo tanto, en eso estamos. Eu agradezco as palabras do profesor Navarrina, espero contar co seu apoio para, cando se poña en riba da mesa esta nova normativa ou a normativa de dedicación do PDI, espero contar co seu apoio para que esa normativa poda seguir adelante. A docencia de 7 horas. A normativa da Universidade da Coruña de docencia, desde o ano 2010, que se puxeron en marcha, quero recordar, que non se modificou porque se sigue mantendo esa mesma normativa, establece que a media de dedicación presencial das todas as titulacións da Universidade da Coruña son 8,5. Establecendo as posibilidades de que a dedicación presencial, por certo, si estamos en un sistema como é Bolonia, non podemos valorar todo a unha cuestión de presencialidade, porque o crédito CTS o que fai é valorar o traballo do alumno, que ten que ser en total 25 horas, e, por lo tanto, non aparece en ningún lado a presencialidade. A presencialidade dependerá das actividades académicas que nos presentamos, pero nós, a Universidade da Coruña, estableceu, repito, no ano 2010, 8,5 horas de media por cada titulación, que se podría ir entre 7 e 10. Por lo tanto, esa é a normativa que temos, e que temos desde que se puso en marcha Bolonia. Que se fixo na última normativa? Pois establecer, mantendo o anterior, que algunhas asignaturas, en concreto as optativas, pasaban a ter unha presencialidade de 7. É a única modificación que se fixo. Pero tamén se introducía a posibilidade de organización académica para que en títulos que en este momento tiñan unha baixa presencialidade puderan nos primeiros cursos subir a presencialidade a 10, pero no total da materia. Por lo tanto, o que se fixo foi incrementar a presencialidade, non reducila, como se está dicindo por aí. Por lo tanto, esa é a realidade. Respecto aos criterios, non é un criterio de antigüedade, é un criterio de antigüedade na acreditación. Por lo tanto, é un criterio de mérito. Porque o que ten en conta é a data en que acadas os méritos suficientes para poder ocupar esa nova plaza, independentemente de antigüedade na universidade. E despois, claro, entre os que teñen a mesma data da antigüedade, se regula por antigüedade na universidade.
Nós tamén quixemos introducir aí criterios que nos favoreceran a posibilidade de retención de talento. Un criterio tan sinxelo como era ter en conta as persoas que puderan ter un ERC, que dentro da Universidade da Coruña hai dúas. Foi rexeitado. Foi rexeitado. Unanimemente, ademais. Nos o requitamos. Pero, repito, si todos estamos de acordo en introducir criterios distintos, por nosa banda non hai problema. Pero acordados e consensuados por todos os implicados. E que se está facendo para reter talento? O que podemos. O que podemos. Pero se en este momento eu non podo, en un momento determinado, non podo, para reter unha persoa de talento contrastado, non podo ni siquiera decirlle, mira, vamos a ver a posibilidade de que xa que estás acreditado a catedrático, vamos a convocar unha plaza de catedrático para que ti podas optar. Que outra ferramenta teño para reter ese talento cando a realidade é que se trata fundamentalmente de condicións económicas? Dificilmente poderemos competir porque a nosa universidade, como todas as universidades públicas, están rexidos por uns salarios que están marcados por BOE e non podemos facer máis. O que podemos facer é que as condicións de traballo, as condicións do entorno, permitan facilitar esa labor de investigación. Pero non podemos nin incrementar a financiamento dese grupo de investigación ou donde este esas persoas, nin podemos modificar as condicións salariales. Eso sí que non o podemos facer. E non podemos tampouco ir por unha vía de contratación que non sexa a contratación pola vía establecida. E, por lo tanto, que outras ferramentas temos? Nós o que estamos intentando é buscar esas vías por medio de Intalent, por medio de que esas persoas podan ir por esas cuestións, consigan os seus méritos curriculares adecuados e, por lo tanto, teremos que, en eso estamos, nos comprometimos que no ano 2018 íbamos a sacar unha normativa desa vía para permitir que esas persoas puderan ter acceso e posibilidade de consolidación. Porque a min, repito, me preocupa moito máis que captar, me preocupa reter. A ver como somos capaces de reter o talento que temos e o talento que podamos captar. Eso é o que máis me preocupa. A cuantía de captación de fondos. Bueno, a cuantía está aí indicada. Hai distintos fondos, pero bueno, está en torno a 13 millóns de euros no ano 2000 entre as distintas cuestións que se establecían. O tema dos alumnos. Claro, é que desde o ano 2010 hai un factor que é a desaparición das antiguas titulacións de primeiro e segundo ciclo, que efectivamente supón que as titulacións que eran de 5 anos pasan a ser de 4 e se sustituye por un mestrado. Eso xa trae por consecuencia que nos grados vai haber un 20% menos de estudantes que había nas anteriores titulacións de primeiro e segundo ciclo. Eso xa para definición, por cambio. E o que se está producindo, por iso eu din os datos agora solo dos grados, porque hai tamén todavía estudantes das antiguas licenciaturas en enxeñerías todavía matriculados para o traballo fin de carreira, en torno a 500. Pero non o quise dar porque eso distorsiona, porque ademais son alumnos que son consecuencia dos alumnos, digamos, entre comillas, repetidores. Por lo tanto, son colas de outras convocatorias, porque no momento en que no ano 2014-15 xa están todas as titulacións transformadas, en ese momento debían de desaparecer todos os alumnos de primeiro e segundo ciclo. E a realidade é que non. Había 2.000 alumnos en ese momento. E iso é o que estamos en este momento sufrindo como perda de estudantes. Pero non é só unha situación da Universidade da Coruña. O Sistema Universitario de Galicia, entre o ano 2000, no curso 14-15, 15-16, perdeu un 6% de estudantes de grado de mestrado. Un 6%. A Universidade da Coruña perdeu a media, un 6%. Pero a Universidade de Vigo perdeu un 9%. E no seguinte, o Sistema Universitario de Galicia perdeu un 7% de estudantes de grado de mestrado. Esa é unha situación de todas as universidades e do sistema galego máis. Por qué? Porque se nos analizamos os alumnos que se presentan a selectividade,
Cando no curso 9-10 se presentaban 19.000 estudantes a selectividade, o ano pasado en toda Galicia non chegaron a 11.000. Non chegaron a 11.000. E ainda por enriba nós temos unha serie de titulacións que eran unhas titulacións que acadaban un número moi importante de estudantes de primeira matrícula, que eran todas as relacionadas coa construción e edificación, que en este momento están sufrindo unha perda dramática de alumnos. Pero esas son a nosa especialización. Son as nosas especialidades. E, polo tanto, esa é unha situación que temos que ser capaces de analizar. Cando o sector se recupere, volveremos outra vez a ter o número de alumnos. Pero esa é unha realidade. A realidade é cando se entraban 200 alumnos, agora entran 35 en unha titulación. Esa é a situación. E de primeira matrícula, prácticamente con 4 titulacións dese nivel, estamos perdendo do orde de 500 alumnos cada ano de primeira matrícula, respecto a fai 4 anos. Pero é unha situación da Universidade da Coruña? Non, é unha situación social, é unha situación do sector económico, que temos que coñecer, claro que temos que coñecer, temos que reaccionar, claro, pero temos que analizar tamén. E que iso que significa? Que temos que reducir esas titulacións ou que temos que pechalas? Non, en absoluto. Pero temos que saber que esa é a consecuencia. E aí quixera tamén facer claro que nós sabemos que temos grupos de investigación relacionados con enxeñería aeronáutica na nosa universidade. Pero enxeñería aeronáutica se puso no sistema universitario de Galicia cando o mapa de titulacións estaba pechado. E se pon como consecuencia unha sentencia judicial que anula un título e como consecuencia dese título a Universidade de Vigo propón un título novo. E propón un título efectivamente sin prácticamente especialización en ese tema. É responsabilidade da Universidade de Vigo. Nós non faremos eso. Nós estamos traballando por propostas de novos títulos. Hai unha proposta xa en riba da mesa para novos graos para a Universidade, para o campus de Ferrol, e comenzaremos a traballar en novos grados para o campus da Coruña. Estamos traballando dentro das áreas de especialización. Pero eso estábamos en un marco que hasta fai 6 meses non existía, que é a posibilidade de solicitar un novo título de grao. Non había esa posibilidade. Solo excepcionalmente debido a que se sustituiu física, para que teñan recordo, no campus de Ferrol había física a Universidade de Vigo a sustituir por ciencias medioambientais. Despois, por unha sentencia judicial, dixeron que tiñan que reponer física, e o que puseron era un título que se chamaba Enxeñería Física, e a Xunta lle dixo que ese título non se podía poñer, e como consecuencia dese segundo título que non se dixo de poñer, a Universidade de Vigo decidiu poñer Enxeñería Aeronáutica. Curiosamente, alegando a situación dun polo aeronáutico que hai en Vigo, e resulta que pon en Ferrol, pero bueno, en Ourense, pero bueno, cada un toma as súas propias decisións. E o futuro da UDC? Eu non intentei sacar cuestións relacionadas con optimismo ou pesimismo, tratéis de ser o máis aséptico posible na presentación, de decir simplemente datos e decir cuestións. Pero respecto ao futuro da universidade, eu son optimista, porque son de naturaleza optimista, pero non só eso, porque se ve a evolución da Universidade da Coruña desde fai 4 ou 5 anos, é unha evolución moi positiva. E é unha evolución moi positiva non só polos datos da Universidade da Coruña, sino na situación da Universidade da Coruña dentro do sistema universitario de Galicia. O único que somos a universidade máis pequena do sistema universitario de Galicia. É lóxica, a nosa área de influencia é media provincia, mentras que as áreas de influencia da Universidade de Vigo son as 2 provincias do sur, a área de influencia de Santiago é a provincia de Lugo, toda a provincia de Lugo, é media provincia da Coruña. Por lo tanto, somos a universidade pequena. Pero prácticamente estamos ao mismo nivel en alumnos que a Universidade de Vigo. Nós temos sobre 17.000, como decía o profesor Castedo, Vigo ten sobre 18.000 e Santiago anda sobre 19.000 alumnos de grado de mestrado. Por lo tanto, a Universidade da Coruña ten futuro e ten un futuro bo. E se calquera
se pasara a ver calquera destes indicadores, estos que son tan amantes do ranking, ou lle pediría que simplemente veran os datos do último ranking do Times, ou que vera os datos, por exemplo, das universidades xóvenes e vera a evolución das distintas universidades, e aí poderían ver como é o futuro da Universidade da Coruña. E respecto ao programa Intalent, este é un programa o que creo que é un programa que nos vai a cubrir a necesidade de captar profesorado futuro, que en este momento vai a ser persoas que teñen un currículum investigador, pero non tanto un currículum investigador ben desenvolvido, que tamén, sino sobre todo que teñan unha idea, unha línea de investigación que se asuste adecuadamente ás líneas de investigación que queremos desenvolver na Universidade da Coruña. E, polo tanto, que sea o sérmolo para desenvolver a partir de aí unha línea potente dentro da Universidade da Coruña que poda ser capaz de captar fondos europeos, porque é un dos requisitos, e que esas persoas se van a ter que gañar a súa posibilidade de estabilización, de forma que, se consiguen os obxectivos, teñen 3 anos para conseguilos. Se consiguen os obxectivos, a Universidade da Coruña o que se compromete é a xenerar para eles posibilidade de investigación. Esos grupos, esas persoas se integrarán ou en centros ou departamentos ou en centros tecnolóxicos, en concreto das dúas que veñen, un delas vai a ir para o CICA, e aí van a desenvolver, teñen financiamento para elo, van a desenvolver a súa actividade investigadora, van a poder formar un pequeno grupo, van a poder optar a convocatorias europeas e a partir de aí podemos ir desenvolvendo. Creemos que ademais, o contar con unha colaboración, ademais unha colaboración decidida, que é bastante complicada polo perfil da empresa, con unha empresa multinacional como Inditex, foi absolutamente coñecida a primeira convocatoria a nivel internacional, se presentaron cerca de 140, das cales al final foron 108 os que cumplían os requisitos, de 20 países. O comité de selección está formado por persoas externas á Universidade da Coruña do máximo nivel investigador, todos son investigadores que dispoñían de RC ou que forman parte de grupos internacionales. Eu teño moita esperanza de que ese nos permita dotarnos de 6 persoas como mínimo dentro da Universidade da Coruña. A primeira convocatoria saliu tarde por tema de firma, pero a próxima vai a salir no mes de xullo, para que se incorporen xa os próximos investigadores a 1 de xaneiro de 2018, xa os 2 segundos. E, polo tanto, o reto que temos a Universidade é facer despois que o ecosistema onde estén traballando esos investigadores sea un ecosistema que lles permita desenvolver todas as súas potencialidades e despois que a Universidade sea capaz de recoller todos esos traballos e incorporalos a noso plantel. E incorporamos para facer grupo. E hasta aquí, pois... Non, se hai alguén que quere facer outra ronda de intervencións... Navarrina, Pazos... Portela... Pazos... Pazos xa está. Portela... Pois Portela, Xosé Portela. Son os 3. Sí, Xosé Portela... Sí. Decirte que non marcha sempre despois vai Sí. contar. Hola? Sí. Primeiro, significar que parecenos imposible que os datos se repitan. Estamos consecutivos en postos de traballo que suman máis de 750 traballadores. Parecenos moi difícil que a 31 de decembro, sinalou o señor reitor, a foto fixa nese momento sexa esa. Eso levou, xa digo, repito, a facer o noso cálculo, o noso propio cálculo, e según ese propio cálculo, ainda nos parece máis imposible esa circunstancia. Como non temos elementos de xuicio para contrapoñer o que sinalou o reitor,
Ben, perdón, como parece que non quedou gravada a miña intervención, vou comezar desde o principio. Significaba, bueno, son Xosé Portela, representante do PAS, significaba na miña intervención primeira que parecéndonos imposible que en postos de traballo que suman máis de 750, a foto fixa a 31 de decembro fose idéntica en 2 anos consecutivos, fixemos os nosos cálculos que corroboraron que esa circunstancia era moi complicado, cando non imposible, que se dera. Xa dicía ahora, últimamente, que como non temos elementos de xuicio para establecer porcentaxes e números de traballadores que a esa data concreta faremos os nosos cálculos e, en todo caso, levarémolos ao Consello de Goberno e ao próximo claustro que se convoque. Por outro lado, con respecto ás amortizacións, está claro que as amortizacións foron presentadas na Consellería de Facenda para avalar unha oferta de emprego público. Esas amortizacións utilizáronse como elemento para contrapoñer a unha proposta de concurso de traslados e outra evidencia é que esas amortizacións que posteriormente se presentaron, ou anteriormente, perdón, a aprobación da oferta de emprego público polo Consello de Goberno e que se presentaron na Consellería de Facenda, non foron introducidas na documentación do propio Consello de Goberno para avaliar a pertinente aprobación da oferta de emprego público, nin tampouco foron anunciadas nin faladas ca representación dos traballadores. A miña reivindicación neste caso concreto é a transparencia do equipo de goberno, a que nos órganos onde se tomen as decisións se presenten todas as documentacións e, sobre todo, a representación dos traballadores e traballadoras. Grazas. Moitas gracias. Profesor Pazos. Sí, Alejandro Pazos, representante PDI, Facultad de Informática. Bueno, como me dijo que mirase en los rankings, pues he mirado. Y en el que usted dice el Times, pues me sale no matching en el top 980 universidades del mundo. He mirado en otro, por si acaso, en el de Shanghái, donde aparecen las 500 primeras, y ahí aparece, por ejemplo, aparece la primera española, aparece la Universidad de Barcelona, entre el puesto 151 y 200. Aparecen 4 más entre el 201 y 300, ninguna es la UDC. Aparece la Universidad de Santiago, entre el TAP, pero la Universidad de Coruña tampoco aparece. Lo que sí aparece en el portal, que también he mirado, el portal que usted me dice, el portal de transparencia de la universidad, que es alucinante ya el nombre, porque no se ve nada. Ya es difícil entrar, es transparente porque para encontrar el ranking hay que mirar bien. Bien. Dice que es la número 27 de 48, por tamaño. El tamaño sí importa, señor rector. Pero eso no sé qué tiene que ver con la capacidad científica. Y presumen de ser el 5% de las mejores universidades iberoamericanas. Yo he sido director regional de la UIP, de una organización internacional iberoamericana de universidades, y sé perfectamente lo que son las universidades iberoamericanas. Usted también lo sabe. Esta universidad tuvo bastantes problemas con una universidad de Brasil hace no muchos años. Ese 5% obviamente no dice nada, pero ya lo que quedé ya alucinando es que es la tercera por liderazgo científico. ¿Usted se lo cree? De verdad. De verdad. ¿Usted se lo cree? ¿Usted se cree que nuestra universidad es la tercera de España por liderazgo científico? Vaya al ranking y se lo dice. ¿Lo cree de verdad? Se lo dice usted. ¿Es un ranking fiable? ¿Usted piensa que es fiable? Primero que ten que analizar é cal é o indicador. Por favor. Esto es torturar los números. Esto es a lo que yo me refiero con torturar los números, y es a lo que me refería cuando antes intervenía, y sé perfectamente la producción científica de la universidad. He tenido responsabilidades en ese área y sé perfectamente cómo se mide y cómo se evalúa. Mi grupo es uno de los que más aporta probablemente a esa producción científica, como usted bien sabe. Y si no, pregúntele a su vicerrector, que tendrá noticias de ello. Entonces no me dé lecciones, y le estoy diciendo que los números, y yo no estoy diciendo que el vicerrector no esté haciendo cosas por mejorarlos. Estoy diciendo que lo primero para mejorar es ser realista con la situación que se tiene. Y estos números no son realistas, porque, insisto,
hay que traer las reliquias de los pastorcillos para multiplicar por 17 o para multiplicar por 50 de un año a otro. Y eso no se justifica con temporalidad. Lo siento mucho, pero eso es científicamente imposible. Bueno, respecto a lo que ha dicho, me ha llamado la atención que dice que es por cuestiones económicas el que no se hagan promociones de profesorado y demás. Si la universidad se gastase menos en indemnizar a profesores judicialmente, si la universidad se gastase menos en traer, por ejemplo, y no tengo nada en contra tampoco, no sé, las cosas no parecen ir mal, y no lo conozco personalmente, nunca lo he visto, el gerente de la universidad, pero yo creo que entre 700 y pico PAS de la universidad, estoy seguro que es usted capaz de encontrar al menos una docena de personas que pueden ser gerentes de la universidad y no gastar ese dinero en alguien externo. Yo también le digo que el traer a una persona, un catedrático, en un área donde hay varios titulares, pues no parece tampoco lo más recomendable y se están gastando pues, decenas de miles de euros que servirían para la promoción y estabilización de varias plazas dentro de nuestra universidad. Si no malgastasen el dinero, probablemente tendrían más dinero para promocionar y para estabilizar al personal de la universidad. Y lo que da la impresión, es que este sistema de puertas giratorias en el que está usted involucrado, porque, según parece la prensa, que lo que quiere usted es irse a la política y por eso trae a políticos de fuera a la universidad y cosas así. Bueno, pues le diría que no gaste en estas puertas giratorias que tan malditas están en la sociedad, con razón, y que no sirva a la universidad de puerto refugio para aquellos que en otros sitios pues ya no tienen mucho que hacer. Señora Barrina. Gracias. Fermina Barrina, representante del PDI y la Escuela de Caminos. Señor rector, yo he hecho una intervención creo que amable, iba a hacer una réplica también amable, pero no me han gustado sus respuestas y tengo que decir que no me han gustado porque no son, en fin, me ha respondido usted a cosas que no he preguntado y además los datos que ha dado no son ciertos. Yo dije que nuestra universidad tenía menos profesores que otra. Usted dijo que, por ejemplo, Vigo tiene menos profesores que nosotros. Acabo de comprobar en la página web que Vigo tiene 730 catedráticos y titulares y nosotros tenemos 570. Vamos, que la diferencia son 160 nada menos y nada más en universidades de tamaño relativamente modesto. O sea, no es cierto que nosotros tengamos más profesores que todas las demás universidades. Seguramente en España hay alguna universidad que tenga menos profesores que otras, pero comparándonos con universidades que tienen los mismos años que nosotros, el mismo tamaño y la misma implicación en cuanto a las titulaciones y implicación social, tenemos un tamaño menor. El motivo, pues no sé cuál es, pero tenemos un tamaño menor. Yo dije que habíamos bajado el profesorado, usted ha dicho que no hemos bajado un profesorado. En la memoria que acaba de presentar se ve claramente que hemos perdido 25 titulares y catedráticos en los últimos 4 o 5 años y perderemos más porque la gente se está jubilando. Estamos perdiendo profesorado, claro que estamos perdiendo profesorado. Usted mismo ha dicho que ha habido que suplir por motivos de emergencia 60 plazas de profesorado. Eso es un número normalmente alto, eso quiere decir que algo está fallando. Yo dije que no tiene nada que ver con la intervención, ni creo que sea un punto esencialmente importante, pero bueno, yo dije en algún momento que la dedicación del profesorado había pasado de 220, 240 horas a 300 y pico. Usted me dice que la media hora sigue siendo 240. Bueno, pues sí, pero es que antes el máximo eran 240. Bueno, pues no eran 240, 270 incluyendo a los profesores titulares de escuela universitaria. Tiene usted razón. Pero hemos pasado a 300 y pico. O sea que, en fin, se ha incrementado la dedicación por motivos externos a nosotros y es algo con lo que tenemos que lidiar. Me dice usted que es un mérito la fecha de la acreditación. Hombre, yo comprendo que la antigüedad es un grado y que personas que llevan esperando mucho tiempo por una promoción, eso hay que tenerlo en cuenta y tiene que ser un factor que se tenga en cuenta en las campañas de promoción. Pero no puede ser el único mérito y una persona que tiene más años desde que se ha acreditado que otra, eso no quiere decir que tenga más méritos necesariamente, no puede ser el único mérito que se tenga en cuenta. Me dice que ustedes intentaron cambiar estos criterios, pero que fueron rechazados. ¿Por quién fueron rechazados? Ustedes son el equipo de gobierno de la universidad y su responsabilidad es sacar adelante estas propuestas. Donde yo sé, tienen ustedes mayoría en la universidad, deberían de sacar adelante sus propuestas. Y por último, me dijo usted que no puede convocar plazas. Bueno, otras universidades pueden.
Como usted bien dice, starting grants y IRCs en la universidad hay pocos, tristemente, y hay pocas necesariamente porque los proyectos europeos son muy restrictivos y además tampoco son muy abundantes. Pero claro, en otras universidades están sacando plazas para retener a gente que tiene éxito en las convocatorias del IRC. Y dice usted que nosotros no podemos, pues otras universidades pueden. Y si quiere le puedo facilitar datos de otras universidades donde han sacado plazas para personas con los mismos perfiles que profesores nuestros, brillantes y exitosos, que se han ido a otras universidades porque aquí, entre otros motivos supongo, no tienen promoción. Gracias. Bien, señor Portela, ya, como dije, xa falamos moitas veces dese tema. Respecto á transparencia intentaremos mellorar. Sí. Bueno, os números supoño que será unha casualidade, o sea, a forma de sacar é entrar na base de datos de Epsilon e retirar. Por lo tanto, se coincide que é o mesmo, pois será unha casualidade. Non, vamos, nin se me ocurriu entrar en esa valoración. Señor Pazos, vamos a ver. No ranking de Xangai, por suposto que non estamos, faltaría máis, porque solamente hai 13 universidades españolas no ranking de Xangai. Porque, entre outras cousas, os criterios que se utilizan para o ranking de Xangai me gustaría que se valoraran, a ver, si o número de premios Nobel que hai no profesorado ou cantos premios Nobel do estudantado, cantos estudantes desa universidade acadaron o premio Nobel, esos son dous dos indicadores do ranking de Xangai, os que puntúan máis. Por lo tanto, a Universidade da Coruña no ranking de Xangai non está nin estará. Pero no ranking do Times, que é outro dos tres rankings máis importantes, a Universidade da Coruña está no apartado entre as 600 e as 800 mellores universidades do mundo. Entre as 600 e as 800. Curiosamente, a Universidade de... Por certo, en esta versión, todas as universidades galegas están nos 600 e no 800. Porque había algunhas que estaban entre o 350 e o 500 e pouco a pouco foron subindo. Ahora estamos todas as tres entre os 601 e os 800 postos. Pero que no ranking das universidades máis xóvenes que hasta ahora non aparecíamos, pois agora xa aparecemos entre o posto 150 e o 200. E a Universidade de Vigo, que chegou a ser o 60, agora está entre o 100 e o 150. Por lo tanto, eso non é... Eu non sei se eles maltratan os números, eso simplemente é constatación dos datos reales que están. E os datos que están aí non son simplemente coller o que salen dos datos. Que os rankings o calculan ben ou mal os indicadores, problema dos rankings, non o noso. É moi curioso, porque resulta que das súas verbas se pode extrapolar que se eu collo como xerente a un persoal da Universidade da Coruña non hai que pagarlle como xerente. Entón, calquer pas da Universidade da Coruña pode desenvolver as funcións de xerente sin ter o salario de xerente, porque así nos aforramos. É dicir, porque como ven de fora, se lle paga exactamente o mismo se fora de aquí. E, lóxicamente, o posto do pas que pasaría a ocupar o posto de xerente, pois tendría que ser ocupado. Por lo tanto, aforro neto entre que sea de dentro ou de fora, cero. Se me dixera outras cousas, pois, bueno, a mellor podíamos valoralas. Pero por aforro, eu, desde logo, se teño unha persoa de xerente, lle vou a pagar o que corresponde, sexa da universidade ou sexa de fora da universidade. O de catedrático xa non vou a comentar, porque simplemente é unha situación de relación entre unha persoa e a universidade, e o único que se fai foi devolverlle o salario que non cobrou durante un tempo. Por lo tanto, non hubo indemnización posible, se usted se enterara. Respecto ao tema da política, eu sei que a usted lle gusta este tema de cuestións da política. Eu non teño aspiracións políticas de ningún tipo, e a min, como pode ver, non me responsabilizo do que podan decir periódicos por aí adiante. Eu me responsabilizo das miñas actuacións. E respecto ao que dice usted do catedrático, quero recordar que esa comisión de servicios, porque usted se refere á comisión de servicios do
de un catedrático de Valencia que se veu para a Universidade da Coruña, que vai a vir o ano que ven para a Universidade de Valencia, foi unha solicitude unánime da área de coñecemento, unánime do departamento correspondente, e, polo tanto, non houve ninguna decisión por parte do equipo de goberno máis que de tramitar a solicitude. Tramitar a solicitude que cumplía exactamente todas as normativas e, polo tanto, o único que se fixo foi tramitar unha petición do área e do departamento. Unánime, por certo. É moi, por suposto, se fora por cuestións e aspiracións políticas deste rector, non teña usted problema que non se tramitaría esa solicitude. Home, profesor Navarrina, eu cando hablaba de profesorado total. Porque creo que na universidade non só hai catedráticos e titulares, hai todo o profesorado, e desenvolven a súa actividade docente e académica todo o profesorado, incluído o recentemente captado. Eu non dixe que a fecha de acreditación fora un mérito, dixe que a acreditación o que dice é que xa se acadan os méritos adecuados para poder optar a nova figura. E, polo tanto, eso é o que determina a acreditación. E, polo tanto, establecer diferencias de méritos entre acreditados cando son de áreas moi distintas é moi difícil de valorar. O que sí que a acreditación debería garantir que os acreditados teñen o mínimo de méritos para poder acadar a esa nova figura. E, por lo tanto, eso é o que dixen. Calquera universidade en este momento pode sacar plazas por os criterios internos, pero sin sobrepasar a tasa de reposición. Por lo tanto, non é o mesmo a situación de unha universidade como a Universidade de Santiago, que ten 100, 120 xubilados cada ano, que a Universidade da Coruña, que ten 13. Non é o mesmo. E, por lo tanto, dentro de esas tasas de reposición se decide. Nós decidimos unha forma de tratar esa tasa de reposición. E, por lo tanto, esa forma de tratar esa tasa de reposición nos limita os procesos de promoción. E con quen acordamos? Cos representantes dos traballadores. Porque claro que nos podemos ser unha universidade, o equipo de goberno ten posibilidade de convencer, ou podería convencer ao Consello de Goberno para sacar adiante unha normativa, pero nós creemos que necesitamos ter o acordo e o consenso dos representantes dos traballadores, porque é unha cuestión que afecta aos traballadores, porque hai unha cuestión institucional en toda a relación, pero tamén hai unha cuestión laboral e persoal do personal implicado. E, por lo tanto, nós sempre iremos pola vía do consenso e do acordo. E, por lo tanto, nós nos movemos, e agora o que estamos intentando é chegar a unhas normas que nos permitan esa necesaria flexibilidade, que nos permitan que eso que queríamos facer, nos podían facer esa política. E, bueno, creo que hasta aquí está suficientemente discutida. E, polo tanto, vamos a pasar a facer a votación. Si vos parece. Se conectan, bueno, xa sabes desa clave. A favor e verde. O código cromático, non? O verde a favor, como nos semáforos. Amarelo a abstención e vermello en contra. A ver se... Creo que se van a proxectar. A ver. De todas formas, non é complicado, non? Non, creo que non. O que enseñamos profesores non é. Sí. Espera que... Non se ve moito, non se nota. Bueno, vamos alá. Verde favorable. Entón, os que estén de acordo coa memoria do rector, levanten o verde, porque así... Votos a favor, esperade.
Ese lado. En total, 75. En contra, rojo. Abstención, amarillo. Esa que está... No. 17. Aquí, mira, creo que... E 18, perdón. Bueno, daquela queda aprobada con 75 votos a favor, 7 en contra e 18 abstencións. Ben, pasamos entón agora ao seguinte punto do orden do día, que é quenda aberta de intervencións. Os que queiran... A ver, Xosé Portela. Alguén máis quere intervir? Nome? Nome? Nerea Blanco. Nerea. Alguén máis? Nada máis? Xosé Sí, Narciso. Narciso. Nerea, Xosé Portela. Xosé Portela, representante do PAS. Bueno, vexo que xa hai máis persoas que van a falar tamén. Parecía un pouco extraño ser eu o solo ao principio. Ben, pois significar que informar o claustro da universidade que a Xunta de Persoal está en proceso de facer o recurso de reposición contra o concurso de traslados publicado o día 17 de abril por parte do equipo de goberno, porque non contempla todos os postos vacantes actuais na RPT, deixando fora do propio concurso os traballadores e traballadoras dos servicios informáticos e de comunicacións, feito que non foi justificado nin polo xerente nin por ningún membro do equipo de goberno. Grazas. Nerea. Nerea Blanco, representante de Ergueiros Tuentes da Galiza. Quería trasladar, sobre todo, que consideramos desde o estudantado que hai unha violación, por decirlo de alguna forma, da lei de protección de datos, porque tanto para as eleccións e tal, saían todos os nosos datos a disposición de calquera persoa, e máis cando esperamos que para as seguintes eleccións a mesa electoral se digne a facer que se cumplan as normativas, xa que houbo moitísimas incongruencias, por dicirlo de alguna forma, en plan de que, segundo que candidaturas, tiñan acceso ás listas abertas de alumnas e estamos en contra de iso. Narciso. Narciso de Gabriel, da Facultade de Ciencia e de Educación. Nada, a miña intervención é moi breve e vaise referir ao tema da dedicación do profesorado, non? Bueno, eu penso que con independencia dos criterios que se utilicen, non? E a min os establecidos por o anterior vicerreitor parecen bastante razoables, aínda que se podrían matizar algúns, non? Penso que debía haber unha marxe entre o 5 e o 10% dentro de cada área do coñecemento, dentro da cal nin se estarían en perigo a renovación das prazas nin a contratación do novo profesorado, non? Quero decir que a veces se solicita unha contratación porque se superan moi poucas horas, non? As necesidades docentes dunha área, non? E eu creo que cando, digo que con independencia dos criterios, non? Que cando esa marxa é moi pequena, pois un 3, un 4, un 5%, sobre todo nun momento como o actual,
non debería dar lugar a contratación de novo profesorado, senón que esa docencia debería ser asumida. Insisto sempre que se trate dunha marxe pequena, non? É o mesmo cando hai que renovar un contrato e hai unha baixa dun 5% nesa área de coñecemento. É dicir, que dentro desas marxes non... que darían unha certa flexibilidade, non? Ao vicerreitor ou vicerreitora de profesorado de turno para xestionar, non? As solicitudes que todos os anos hai e as incidencias a veces menores, non, que se producen dentro das áreas, non? E, sobre todo, nun momento como o actual, non? E que eso únicamente tería a excepción no suposto de que a praza que se pide sirva para consolidar un posto de traballo, unha persoa que, bueno, ainda que efectivamente haxa un incremento menor, se se mantén, se existe necesidade de docentes na área no seu conxunto, se podría... Supoño que isto que digo ten máis complicacións das que a primeira vista me poden parecer a min, pero a idea é moi simple, non? Que haxa unha certa flexibilidade, non? Tanto por abaixo como por arriba e especialmente nun momento como o actual. Ben, non hai máis palabras pedidas. A Nerea lle contestas ti? Sí, pero bueno. No, vamos a ver, por lo que comentaba a representante do estudantado, pois que desde a Secretaría Xeral e creo que desde a Comisión Electoral estamos totalmente abertos a calquera suxestión de millora que se poda facer e, francamente, pensamos que fomos en todo momento respeitosos da legislación de protección de dados. Pero, bueno, se considerades que non foi así, xa digo, quedamos emprazados a falar para milloralo de cara ás seguintes convocatorias. Bueno, respecto á pregunta o que decía o profesor Portela, bueno, unha cuestión que teñen que nos creo que justificamos adecuadamente na Xunta de Persoal as razóns polas cales se sacaba ese concurso e despois de moito tempo de negociacións creemos que era necesario que ese concurso salira o antes posible porque estaban afectados moita parte do persoal da UDC, por lo tanto, nós creemos que cumprimos coas normativas correspondentes, pero cada un é... Respecto á reflexión que fai o profesor Narciso, de Gabriel, creo que sí, que efectivamente temos que ser capaces de dotarnos de un sistema que nos permita cubrir a docencia de unha forma moito máis flexible para poder dimensionar adecuadamente e non xerar problemas que posteriormente poden ser de difícil solución, e sobre todo porque en este momento necesitamos, eu creo que estamos en unha situación que necesitamos facer accións prioritarias de mellora do plantel da nosa universidade, sobre todo o que decíamos antes de captación de talento, e iso nos ten que permitir ter ferramentas para que nos permitan realizar esas políticas acordadas e decididas por todos nós, e por lo tanto temos que dotarnos de normas que nos permitan analizar adecuadamente a dedicación do profesorado universitario, que eu creo que é un dos cambios que ten Bolonia e que cambia radicalmente a forma de actividade docente do profesorado e, sobre todo, carga moito actividades que non están dentro das aulas e, por lo tanto, aí temos que ser capaces de valorarlas e temos que ser capaces de como eso se articula en unha normativa que sea suficientemente flexible para que permita non unha aplicación de forma automática e que, por lo tanto, podamos evitar determinadas distorsións que se están producindo en este momento. E temos que darlle unha repensada porque a norma tiña uns obxectivos que agora xa non estamos vendo que non se están cumplindo. Temos que ver como se analiza. Eu creo que aí pediría a colaboración de todos para que, entre outras cosas, sexa un debate serio, académico e que podamos leválo de unha forma adecuada para lograr ter unha normativa de dedicación de profesorado que permita
recoñecer todas as actividades que realiza o profesorado dunha forma adecuada, pero tamén permita unha xestión máis ou menos eficiente e flexible da plantilla para que poder dar resposta ás novas necesidades, sobre todo con unha situación que van a haber cambios de titulacións, que van a estar modificándose e que, por lo tanto, temos que ser capaces de dotarnos entre todos de unhas normas que nos permitan facer eso. E, bueno, se non hai ninguna pregunta máis ao respecto, pois... pues venga, hombre, faltaría más, señor Pazos. Ya me extrañaba. Vamos bien de tiempo, pues. Sí. Alejandro Pazos, de la Facultad de Informática. Yo lo que dije antes, con respecto a la contratación del gerente, es que usted no ha encontrado a nadie entre los 700 y pico PAS de la universidad que cree usted que pueda desarrollar esa función. Y yo creo que hay muchos. Usted lo ligó con un aforro económico e non con o feito de que houbera ou non houbera. Y obviamente lo que cobraría sería un suplemento, no un salario completo. Bien. Bueno, vale. ¿Y el otro? Siguiente. Otra pregunta que me interesa hacer es, usted ha firmado y ha conveniado con el resto de rectores y con la Xunta que no se van a repetir titulaciones de las que se implanten de nuevo de Galicia. ¿Qué titulaciones han pedido las otras universidades y qué titulación ha pedido la Universidad de La Coruña? Porque ese señores que viene dejando pasar... No se le oye. Estamos dejando... Agora. Sí. Decía que qué titulaciones han pedido las otras universidades y qué titulación ha pedido la Universidad de La Coruña, qué titulación o titulaciones, porque parece ser que hay un acuerdo, parece ser no es público, que hay un acuerdo entre los tres rectores con la Xunta de no repetir nuevas titulaciones que se implanten. Entonces, a mí me preocupa mucho porque las más atractivas desde el punto de vista del sector productivo y por tanto del estudiantado que quiera formarse en esas titulaciones, pues ya están siendo pedidas por las otras universidades. Y eso significa que en esta universidad va a hacer más frío en el futuro. Otra cuestión referente a lo del catedrático que se contrata en Comisión de Servicios. Me alegra que el rector tenga tanto en cuenta los deseos de las áreas y los departamentos, pero no lo ha tenido en todas las ocasiones. Ha habido departamentos que por unanimidad le han pedido cosas recientemente referido al departamentazo y no les hizo ni caso. Y han sido varios. Me choca que ahora, como argumento para gastarse la universidad 70 o 60.000 euros al año en algo que no se necesita, porque hay titulares en ese área. Otra cosa sería que fuese un área que fuese importante para el sector productivo, para la relación con nuestro entorno social, pero para el área que es, la verdad es que no. Se lo informaré al área de Derecho Constitucional, lo que acaba de decir. Sí, informe, obviamente. Y estupendo, además. Infórmele porque realmente no sé para qué lo necesitan. Supongo que será mejor promocionar. Hay titulares de varios años allí. Sí. ¿O ninguno está capacitado para ceder una cátedra? Dígaselo a los titulares que apoyaron. Yo se lo digo a usted, que es el rector, que es el que toma las decisiones. No se lo tengo que decir a nadie más. Bien. Nada más. Primeiro, a Universidade da Coruña, respecto ás titulacións, o que está facendo en torno aos planes estratégicos das áreas de especialización que en este momento está da Universidade do Campus de Ferrol, fixo unha proposta de titulacións para o ano 2018-19 e 19-20. En este momento estamos traballando coa proposta das áreas de especialización deste campus da Coruña e coa proposta de novas titulacións. Si quere saber as titulacións que se solicitaron por parte das universidades, pois a Universidade da Coruña solicitou en esta primeira tanda a unha titulación sobre paisaxismo que vai a ser desenvolvida entre a Universidade da Coruña e a Universidade de Santiago, e solicitou unha titulación de grao sobre
xestión de industrias da moda, que se vai a implantar no campus de Ferrol, e un mestrado en diseño industrial, que tamén se vai a implantar no campus de Ferrol, e un mestrado sobre videoxogos, que se vai a implantar no campus de Ferrol. E na campus da Coruña estamos traballando para a proposta de titulacións para o próximo curso. Por lo tanto, cando teñamos rematada esa proposta, non teña ninguna dúbida que se lle informará. Por parte das outras universidades, a solicitude de titulacións foron, no caso de Santiago, foi biotecnoloxía e criminoloxía, e no caso da Universidade de Vigo non o solicitou directamente, pero bueno, foi bioenxeñería. Esa foi a proposta das Universidades de Vigo. Respecto ao que decía do tema de, bueno, do Serente, do Serente xa non nin contexto. Respecto ao tema que decía do... Nos o que analizamos no caso do catedrático, o que se analizou foi que a área tuvera demanda de horas docentes, porque tendo en conta as vacantes que se iban producir o ano seguinte. Había horas de docencia? Sí. Había que contratar profesorado para esas horas? Sí. E, por lo tanto, hai unha solicitude por parte do departamento e esa solicitude se saca. Por suposto, todos os profesores dese área foran catedráticos, titulares e asociados, opinaron e dixeron que sí, que estaban de acordo. E, por lo tanto, eso é o que está. E quero recordar que a proposta de algúns departamentos, entre outras cosas o seu, para CEPREA foi aceptada a proposta que o seu departamento truxo, que foi a incorporación de un área de coñecemento. E, por lo tanto, non convén mezclar cuestións e cousas. Pero, bueno, sabe xo que usted ten ganas de falar colateralmente de ese tema, pero non vou entrar en ese tipo de cuestións. Pola miña parte, nada máis que decir. Damos entón por concluídos este claustro universitario. Moitas gracias.